Ben, boas tardes a todos, boas tardes a todos e a todas. E un saúdo aos presentes e un saúdo tamén a todas aquelas persoas que nos siguen a través do streaming, porque este acto, que é a primeira sesión da xornada do simposio dedicado a Xela Arias, a quen este ano a Academia dedicou o Día das Letras Galegas. Este é o primeiro xoves, todos os xoves haberá unha cita aquí ca figura, a memoria e a obra de Xela Arias. Este acto, digo, e os seguintes retransmitiránse a través de streaming para todos os que queiran seguilo e sobre todo para os que logo queiran visitalo, porque no arquivo da Academia quedará disponible para poder acceder a estas sesións de traballo, de reflexión alrededor da figura e da obra de Xela Arias. Este ano para a Academia foi un ano moi feliz. Está sendo un ano moi feliz, porque o ano Xela dura hasta o 31 de decembro, polo menos, e logo poderá continuar na medida en que os lectores e aquelas persoas que traballen a obra de Xela Arias e que despois visiten tamén a obra de Xela Arias, sobre todo nos institutos e nos centros docentes, onde tivo unha acollida extraordinaria, dende aquel primeiro encontro que tivemos en Vigo no mes de febreiro, que foi cando por primeira vez presentamos a Primavera das Letras, pois ata agora é un ano especialmente activo. É un ano de frescura, para a Academia foi unha decisión moi meditada, moi consciente, que non era a primeira vez que se poñía en riba da mesa e que se discutía. Cando reflexionamos sobre a figura a quen se dedica o Día das Letras Galegas, non é nunca unha improvisación. Este ano queríamos recoller o exemplo de Xela Arias como ilustrativo de toda unha xeración, esa xeración dos anos 80, sobre todo anos 80-90, que se incorpora ao galego activamente como creadores e creadoras e que poñen as bases dunha modernidade diferente, conectan dun xeito novo cos novos tempos e as novas xeracións que teñen que ver non só co mundo da poesía, que no caso de Xela era un rexistro moi especial, sino con todo o que ten que ver a creatividade a través da palabra, que está tamén na música, que está tamén no caso de Xela na traducción, na edición, porque a dimensión de Xela Arias como editora é algo moi importante, e os que coñecimos, tratamos, vivimos con Xela, para nós tamén, supoño que tamén para Amparo e para Darío e para a familia toda que nos acompaña, pois era unha especie de volta á memoria dun tempo que foi moi fermoso, moi cheo de entusiasmo, de pulo, de ilusión, e, por tanto, estamos a celebrar un ano cunha significación moi especial para todos nós na figura de Xela Arias. Acompáñanme na mesa a Amparo, que é a nai de Xela, a que foi tamén compañeira de Valentín Arias. Por tanto, a memoria de Valentín tamén está aquí, non? Connosco, e acompáñame na mesa Darío, que é o fillo de Xela e o coprotagonista dese libro Darío a diario, do que tantas veces lle falaron, e supoño que é o que tantas veces el tivo tamén que falar. E despois eu cedolle a palabra, logo Yolanda Castaño dirixirá e coordinará pois a primeira sesión de este primeiro xoves, pero quería que antes pois Marilar Alexandre, que foi a académica que especialmente atendeu a esta organización do simposio, nos faga unha especie de resume ou de presentación do que van ser estes xoves. Marilar, cando queiras. Ben, pois boa tarde e moitas grazas por acompañarnos, tanto as persoas que estades aquí físicamente como as que nos seguides a través do streaming. Xela foi un lume, unha luz que ardeu demasiado brevemente, mais que deixou ese resplandor para nós. E efectivamente, como dicía Víctor, este ano houbo, aínda que pareza sorprendente, pero pasa sempre coas letras galegas, moitas persoas, sobre todo xente nova, que nos dixeron non coñecía a Xela, nunca lera
nada de Xela. É certo que durante moitos anos era imposible ler os seus textos, até que Chus Nogueira nos agasallou hai 3 anos con este fermoso volume, un momento de poesía reunida, e este ano pois moitas persoas ven con este volume, ven con outros dos que saíron, descubriron unha voz poética de unha forza e unha originalidade enorme, e as profesorado, por exemplo, dos centros de ensino decíannos que maravilla traballar con Xela. Entón, como sabedes, pois os simposios que se dedican a persoa, a escritora ou escritor das letras galegas, intentamos coller algunhas facetas. No caso de Xela, hoxe o primeiro día ímolo dedicar á vida e compromiso. Os xoves 18 será a voz poética, dedicado á súa poesía. E os xoves 25, porque Xela, xa o dicía Víctor, fixo moitas cousas. As súas contribucións á literatura galega deixou uns libros que son un fito polo seu vanguardismo, pola súa potencia, mas realmente como páxinas escritas deixou moitas máis páxinas en galego que son traducións para chegar os clásicos de moitas literaturas ao galego. Xela traballou na edición tamén. Xela foi unha poeta que sempre tivo moita relación con outras artes, e tivo proxectos, estaba traballando nun cando morreu, tanto musicais como coa fotografía, que está aquí Xulio, como con pintura. Entón, pois, a isto será dedicado o último día. Entón, hoxe, pois, vai moderar, e agradecemos moito, porque sabemos o engredellada que está sempre a poeta Yolanda Castaño, e entón ela xa presentará as persoas que van intervir. Despois teremos unha intervención de Darío Sancabana, que ao final non nos puido acompañar, mas pediume que lese un texto que enviou, Palabras para Xela, e acabaremos cun pequeno recital de poemas de Xela Arias. Entón, pois, nada máis. Grazas, presidente. Grazas, Marilar. Como Darío vai falar despois, eu paso a palabra a nai de Xela Arias, que é Amparo. Bueno, pois moi boas tardes. Eu non sei que vou a decir, nada máis darvos as gracias por todo o que estades facendo, e que estamos moi satisfeitos por como se acolleu o ano. Para nós foi unha gozada en todos os actos e en todos os sitios, pois sempre salimos moi satisfeitos, moi contentos, moi agradecidos. Bueno, é o que podo dicir, que moitísimas gracias a todos os que colaborastes e estades traballando nel. Gracias, Víctor. Moitas grazas, Amparo. Emocionada, porque comprendo que isto emociona moito, xa non é a primeira vez que nos vemos e que nos acompañamos neste tipo de encontros que están cheos de vida. Vemos a fotografía de Xela aquí diante e é como tela cando traballábamos xuntos, non? Acompáñannos hoxe irmáns de Xela, familiares de Xela, Xulio, que foi o seu home durante uns anos e pai de Darío e ademais fotógrafo que colaborou con ela en Tigres como Cabalos. Acompáñanos ademais moitos amigos que aman a memoria de Xela e admiran a memoria de Xela, e por tanto damoslle paso disculpando a ausencia de Valentín Arias, que iba a estar connosco, pero que... Valentín García. Bueno, Valentín Arias non o disculpamos porque está aquí, pero Valentín García, que tiña que estar aquí, pero que
ven camiño de Lugo, xa nos dixo, mira, empezade porque eu chegarei, pero chegarei tarde e como poda. O sea que disculpamos a presencia a ausencia de Valentín, e que a mesma damos paso xa ao acto en si mesmo, para non demoralo máis. Yolanda, moitas grazas polo cariño, e lembrade que estes traballos logo recóllense no boletín da Academia e publicanse xa como traballos demorados, porque moitas veces estas intervencións son máis breves, pero como traballos demorados, documentados, ca bibliografía, etc., pois no boletín da Academia que se publica todos os anos contra a final de ano. Yolanda, moitas grazas pola túa colaboración e Boa tarde a todas e a todos, pois moitas grazas por estardes aquí e moitísimas grazas, por suposto, a Real Academia, Víctor, Marilar, que sei que é a persoa que estivo detrás deste simposio. Moitas grazas por darme esta honra, non? A oportunidade de poder contribuir, de poder poñer o meu grande área, sobre todo a este acto de amor, un acto de homenaxe a unha autora que tanto seguimos admirando, non? Moi sentidas e moi significativas as palabras de Víctor Freixanes do comezo. Creo que é un feito obxectivo que polo que temos que parabenizar a Real Academia, non? E creo que este é o momento axeitado, non? Xa se vía vir dende hai moitos meses, pero xa toca tamén parabenizar a Real Academia por esta magnífica decisión que demostrou ser o nomeamento de Xela Arias como a autora homenaxeada polas Letras Galegas 2021, non? Creo que pois foi un absoluto éxito, xa o testastes ao longo de todo o ano, foi clamoroso, non? Todo ese calado social que tivo a figura de Xela Arias na cidadanía, un gran éxito social a todos os niveis, no ensino a repercusión foi fabulosa, non? Así que demostrouse, como digo, que foi unha decisión máis que acertada e magnífica, excelente, non? E é unha honra facer parte deste simposio de conclusión dese ano de tanto éxito, polo tanto, das Letras Galegas e da decisión da Real Academia. Penso que en parte, de feito, desa repercusión e desa inmellorable acollida que tivo a decisión e a figura de Xela Arias estivo non só nunha obra magnífica, nunha obra literaria, dende logo, excelente, non só nesa bibliografía, senón máis alá dela, pois, digamos que en toda a figura que realmente foi Xela Arias. E iso entronca precisamente coa mesa que estamos presentando, porque estamos falando, vámonos centrar nesta mesa un pouquiño máis, non tanto quizáis nas obras puramente literarias que ela deu ao prelo, que ao final pois foron esas 4, non? Senón pois na súa vida e no seu compromiso, pero penso que, vaya redundancia, ese aspecto tan importante que ides tratar hoxe nesta mesa foi responsable tamén desa penetración tan grande que tivo na cidadanía, xa que, bueno, pois, penso que, sobre todo, máis aínda nas literaturas pequenas, por normalizar, aínda máis é
que as figuras literarias contribúen á construción dunha cultura, dunha identidade cultural non só estritamente coas súas obras literarias, senón tamén con toda esa parte, non con esas outras facetas, pois con todos eses valores que transmiten, e creo que foi fermoso nos centros de ensino traballar con todos eses valores que transmitía a figura de Xela Arias, con todos eses significados que tamén nos deixou, non? Máis alá, xa digo, da súa obra literaria, máis alá doutras facetas tamén culturais como foron a de editora e a de traductora, máis alá diso, en todos os xestos da súa vida, de todos eles se poden extraer unha serie de valores que tamén contribúen a eso, non só a obra de Xela Arias, sino a figura, a intelectual que Xela Arias foi e a figura cultural que ela foi, non? Para falarnos dela, efectivamente, para falarnos desa figura, abordando ese aspecto biográfico e ese compromiso, temos a tres persoas moi significativas na súa, pois precisamente na súa vida e no seu compromiso vital a moitos niveis. Por unha banda, unha muller que realizou os estudos universitarios a canda ela, a canda propia Xela Arias, estou a falar de Ana Iglesias, unha amiga e compañeira de tantos frontes, de tantos proxectos compartidos, de literatura, pero tamén de proxectos de corte cívico, como foi Marga Doval e o propio fillo, único fillo de Xela Arias e do matemático e fotógrafo Xulio Gil, Darío Gil. Entón, para ir presentando a cada unha destas persoas, podemos comezar por Ana Iglesias, se vos parece, despois irei presentando a cada unha das persoas antes de que nos ofrezan o seu relatorio. Ana, que naceu tamén en Vigo no 73, ela é filóloga, é doutora en filoloxía, ten licenciatura en grau en filoloxía hispánica e tamén en filoloxía galego-portuguesa pola Universidade de Santiago de Compostela, ademais premio extraordinario de licenciatura, premio extraordinario de doutoramento no curso 2001-2002, e ela orientouse sobre todo cara a investigación no campo da sociolingüística, ainda que tamén neste campo no da sociolingüística ten moitos traballos en revistas especializadas, medios de comunicación, pero tamén o fixo no campo da política lingüística familiar, e aí tamén se interesou, se especializou na transmisión interxeracional en Galicia, non? Participou, de feito, na elaboración do Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega da Xunta de Galicia, concretamente como membro da Comisión esa dedicada á educación, á familia e á mocidade. É autora dun libro que todas coñecemos moito, que saliu do prelo no ano 2002, que se chamaba Falar galego no veo por qué, e no ámbito laboral pois traballa como profesora do Departamento de Filoloxía Galega e Latina da Universidade de Vigo. Dende 2004-2012, ademais, compatibilizábao coa docencia na secundaria, pero xa dende o curso do 14-15 xa o fai a tempo completo no ámbito universitario, tanto nese campus de Vigo como no campus de Ourense, concretamente na Facultade de Educación e Traballo Social. Compaxina este traballo docente ca investigación e elaboración de libros de texto, en concreto os de Lingua e Literatura Galegas de Editorial Xerais, teñen quedado nas súas mans, tanto do bacharelato como da ESO, e dende o curso 19-20 é a directora do grupo de traballo da BAU da materia de Lingua e Literatura Galega. Escoitamos, pois, a Ana Iglesias. Moitas grazas, boas tardes. Para min é unha honra estar aquí compartindo esta mesa para falar sobre Xela. Xa me adianto a parte do que quero contar, porque digo Xela así a secas, porque para min realmente nunca foi Xela Arias, era Xela sen máis. Vou intentar explicar a que me refiro cando digo isto, non? Grazas, Yolanda, pola túa presentación, pero realmente non estou aquí hoxe por ningunha das cousas que acaba de dicir Yolanda da miña trayectoria profesional, non? Realmente estou aquí simplemente hoxe porque tiven a sorte e hoxe
vivo realmente como un orgullo. Tiven a sorte de coñecer a Xela, de compartir estudos, grazas a que ela estudou cando quiso e non cando estaba establecido, pois chegamos a establecer unha amizade, non? Entón, escollín para o título da miña intervención un dos versos do seu derradeiro libro, Intempériome, a temeridade sálvanos de sentir a cobardía. Escollín este verso porque quería partir das propias palabras de Xela, porque unha das cousas para as que me serviu que lle dedicasen este ano das letras galegas, que por suposto é unha gran satisfacción e orgullo, como digo, non? Algo que casi me supera, digamos, non? Digo que unha das cousas para que me serviu foi para reler as súas obras, darme conta ata que punto podo seguir de alguna maneira dialogando con ela a través dos seus versos, non? Esta temeridade fronte á cobardía penso que é unha das características que máis a definían desde o meu punto de vista, polo menos, non? Para min, Xela era, ante todo, temeraria, e vou intentar explicar por qué, non? No dicionario da Real Academia Galega aparece definido temeraria como persoa que amosa unha valentía imprudente, cítanse como sinónimos atrevido e ousado. E para min isto caracteriza a Xela, non? Entendo temeridade, máis alá desta definición, como o feito de ir máis alá do noso espazo de confort. Eu penso que Xela non é só que se atrevese a sair da súa zona de comodidade, senón que o necesitaba. Durante toda a súa vida, desde que eu a coñecín antes, polo que contaba, sempre me chamou a atención ese afán dela de poñerse a si mesma continuos retos, non? Parece que non era quen de vivir sen ter un reto que superar. Entón, son consciente ao mesmo tempo, cando escollín este verso, que o facelo e destacar o adxetivo temeraria como unha das principais características que escollo para definila, digo que son consciente de que de alguna maneira tamén estou invocando, digamos, ese prototipo de artista rebelde, non? Que refliten moi ben esas fotos da súa primeira xuventude, non? Con ese aire un pouco punk, roqueira, e realmente para min non é esa a imaxe que eu teño de Xela, non é a imaxe que teño nin o recordo que teño dela, porque eu coñecina con case 30 anos, uns 30 anos ademais que eu recordo xa con moita madurez, unha persoa asentada, moi centrada, si temeraria, porque a coñecín cando tomou a decisión de atreverse a compaxinar traballo, estudos, maternidade, a súa vida familiar, e todo isto sen abandonar nunca a súa actividade poética, tanto na creación como na participación en recitais, por exemplo, e tamén sempre todo isto acompañado da súa loita polas injustizas sociais, non? Que foi algo sempre presente nela. Entón digo que, ao mesmo tempo, para min ese estereotipo, non, de rebelde, un pouco de película, realmente queda bastante distanciado do meu recordo e da imaxe que tiña. Pero, en cambio, sí que permanece con moita forza, como digo, esa temeridade, non? Esa valentía imprudente. Está claro, e penso que, non sei, igual todos e todas estamos pensando que o seu primeiro gran acto temerario foi, desde logo, decidir abandonar os estudos con 18 anos, non só polo feito de abandonar os estudos, senón pola situación que la tiña, non? Pola familia na que medrara, polo que se supón que se esperaba dela. Eu esta etapa da súa vida non a compartín, porque, como digo, xa a coñecín cando ia cumprir 30 anos,
E entón só podo falar desta etapa polo que ela nos contaba. E agora, reflexionando, chámame a atención de que cando nos contaba pues, ese momento, non, de abandonar os estudos e dar ese paso, facía, penso, desde un punto de vista crítico. De feito, contábanos como entrou en Xerais da man de Xulián Maure, e cando nos lo contaba a nos a posteriori, recoñecendo, como digo, de forma autocrítica, que se deixara axudar e que ela no fondo sabía que estaba aí a mediación do seu pai, de Valentín Arias, non? Aínda que no momento nunca aceptaría que ese convite viña un pouco, digamos, con esa recomendación, non? Pero, aínda que ela no seu momento non quería aceptar isto, non? Soubo aproveitar esta oportunidade que lle deu a vida, penso que ao final a súa relación afectivo-laboral con Xerais resultou unha simbiose, non? Se ela necesitaba a Xerais, ese emprego que lle daba a independencia económica, non? Que tanto ansiaba, e ao mesmo tempo que lle permitía evolucionar e seguir formándose como ela lle gustaba, de forma autodidacta e creativa, e Xerais tamén a necesitaba ela, non? O seu coñecemento e uso do galego oral escrito, esa iniciativa, esa vontade de abranguer o mundo que tiña, non? Entón digo que me chama hoxe moito a atención como nos contaba, como nos falaba desa etapa da súa vida, porque así como sí que nos contou isto, non? Esa maneira de entrar, non? Con todos os xogos que se deron aí de complicidade, de incluso algo de teatralidade, entendo, por parte do pai, non? Ocultando a súa intermediación. En cambio, nunca nos falou dos seus moitos logros en Xerais, non? Deses pasos cara adiante que foi dando na editorial. E hoxe sorpréndome, non? Cando leo, por exemplo, na biografía de Monse Pena, como ela, con ese carácter temerario, se atreve a escribir a un autor consagrado como Jorge Amado para solicitarlle os dereitos para traducir un dos seus contos. E sorpréndeme tamén cando a ves son esas fotografías que incluso na súa postura se notan os seus nervios, non? Cando presentaba, por exemplo, a colección de clásicos en galego para a xuventude, a colección Xabarín. Ela, que eu recorde, non poñía en valor ante nós eses logros, non? Calábaos. E de feito, antes de encontrarnos con ela na universidade, antes de comezar a súa trayectoria universitaria, xa na editorial en Xerais pasara de secretaria a correctora de estilo e a editora de dúas coleccións, a colección Xerais Universitaria e a Biblioteca das Letras Galegas, non? E chegou tamén xa á universidade cos seus dous primeiros libros publicados, Denuncia do equilibrio e Tigres como a cabalos. E aquí vexo claramente que o seu outro gran momento temerario, non? Desde o meu punto de vista, xa tiña un oco no panorama literario, tanto como poeta e tamén como traductora, un posto consolidado en Xerais, unha parella sentimental estable daquela, unha vida fácil desde fora, pero iso para ela non abondaba. En este momento decide afrontarse a un novo reto en un xiro vital, presentarse o exame de acceso á universidade que tivo que superar e comezar a estudar a carreira de filoloxía, non? E nas aulas entrou sendo Xela. Desde moi pronto fixemos grupo, ela, Clara, Mónica e eu. Para nós, en realidade, desde o principio sempre foi unha alumna especial, non? Unha alumna que chamaba a atención, pero ao principio únicamente pola diferenza de idade e todo o que iso implicaba. Como digo, esa madureza, esa experiencia vital que ela traía ás costas, que hoxe en día, cando comparo cos 30 anos actuais,
prodúceseme aí un contraste, non? Creo que os 30 anos de Xela non son os 30 anos de calquera persoa nova actualmente, ou non polo menos da maioría, non? Entón digo que esa independencia que ela transmitía, non? O seu estilo de vida xa daquela época, pois contrastaba moito con oso e polo tanto chamábanos a atención. Pero tivo que ser un profesor o que desvelase o seu segredo, e que ela tiña xa un nome propio como poeta. E isto tamén é moi ilustrativo dunha das súas principais características desde o meu punto de vista, non? Ese desexo de independencia. Xela non só necesitaba, penso eu, estar sempre cun reto, senón que, ademais, necesitaba sentir que o superaba por si mesma, de maneira autónoma, sen tratos privilexiados, sen deberlle nada a ninguén, nin sequera o seu nome literario, non? O feito de que ela non pusese en valor o seu prestixio literario nunha carreira de lingua e literatura, penso que di moito tamén da súa personalidade, non? O contrario, intentaba ocultalo. E cando isto entronca tamén co que comentaba antes, non, da súa entrada en Xerais, non? Ese afán de estar segura de que conseguía todo por méritos propios e, como digo, non vivir de réditos nin sequera do seu propio nome literario. Entón, cando nos descubrimos, xa por fin, que era Xela Arias, ela seguiu guardando para si esta outra faceta. Agora incluso me sorprende e ata me fago un pouco de autocrítica, non? De como non explotamos máis esa circunstancia, non? De ter esa relación íntima cunha poeta, non? Ahora casi me sorprendo dicindo como non a interrogamos máis, non? Como non amosamos máis curiosidade por esa outra faceta da súa vida. Pero tamén, ao mesmo tempo, comprendo que este descoñecemento, digamos, da poeta, foi o que nos permitiu coñecela e querela sen caer na idealización do personaxe, non? E, polo tanto, crear unha amizade sinxela, natural, sen barreiras mistificadoras. Perdín a oportunidade, penso agora, de que unha poeta como ela me falase do seu proceso creativo, das claves da súa poesía, pero realmente penso que gañei a muller, a amiga, e que, sen dúbida, isto pagou a pena. As conversas, desde moi pronto, empezaron a ser longas conversas, co coche e co teléfono como testemunhas, porque na ausencia do día a día moitas veces recorríamos a falar desde os teléfonos fixos das nosas respectivas casas, daquela non había móviles, e tamén sempre recordamos, tanto Clara como a Mónica como a eu mesma, o coche como o espazo ideal das nosas conversas, non? Con esa intimidade dun espazo pechado, non? Que cando chegábamos ao destino, fose cal fose, ali quedábamos aparcadas, alongando, estirando as conversas sobre calquera tipo de tema, e, como digo, moi poucas veces sobre poesía, non? E esta é outra das características que quero destacar tamén dela, a empatía. Ao principio, despois de que morrese, pensaba como Xela puido perder o tempo, digamos, non? Cos nosos problemas, grandes ou pequenos, pero que ela tiña esa capacidade de empatía e ningún problema era irrelevante para ela se iso nos producía desasosego. Tiña esa capacidade. Gústame moito agora unila coa palabra empatía, que daquela non estaba de moda como está agora, pero penso que define moi ben esa capacidade infinita que tiña de poñerse na pel dos demais, non? Sobre todo dos que sofren, non? Recordo tamén como lugar desas conversas, aparte do coche, o seu estudio no piso de Portanet, que compartía con Xulio e despois con Darío, claro, un cuarto que eu recordo pequeno, cuberto de libros do chan ata o teito, en o que repasábamos as materias
creo que ao final falábamos máis da vida e dos problemas da actualidade de calquera tipo, e algo sempre tamén para a sintaxe ou a literatura, non? E durante estes anos nos que compartimos con ela esta cotidianeidade, porque nos víamos todos os días nas aulas, nos 3 primeiros anos de carreira en Vigo, ela asistía a clase asiduamente, non o mellor todos os días, pero prácticamente. E durante estes anos, pois, deuse a circunstancia de que penso que viviu un dos momentos máis importantes da súa vida, non? Que foi a maternidade, e tivemos a sorte de compartir con ela ese proceso día tras día, non? E foi nai e converteu ademais en poesía esa voz da maternidade, as dúbidas, a incerteza, o medo, a responsabilidade ante as criaturas indefensas que parimos, non? E deu ao prelo outra obra innovadora, Darío a diario, na que penso que a propósito recorre a unha linguaxe máis sinxela, máis accesible que nas súas obras anteriores, e ela era moi consciente disto, non? Nese desexo de compartir estes sentimentos e emocións como nai con outras moitas nais do mundo, non? E, como digo, vivimos con ela nas aulas este proceso, pero unha vez máis non tanto a creación poética de Darío a diario, non? Porque, como digo, este era o seu terreo privado e exclusivo. E hoxe doume conta como nós, creo que daquela inconscientemente, pero que fomos que de entender que ela quería reservar para sí ese terreo. E creo que o soubemos respetar e aceptar con total naturalidade. E hoxe en día penso que ela tivo que agradecérnoslo e valoralo positivamente. Do que si falábamos, en cambio, eran das súas outras facetas, da traducción, por exemplo, recordo comentarios sobre as dificultades e os obstáculos, non, de traducir unha obra como O derradeiro dos mohicanos, que despois lle reportou algúns dos premios de traducción que recibiu, e tamén falábamos do seu proceso de edición. De feito, recordo, quedoume gravado o momento no que ela me presentou a miña actividade como correctora de probas. Ela convidoume a participar, a colaborar nas dúas coleccións que dirixía na editorial en Xerais como correctora de probas, e quedamos un día no seu piso en Portanet, recordo ali no salón, e entregoume o primeiro exemplar que tiña que revisar dentro das lapelas vermellas da carpeta típica da editorial de Xerais, e fixome entrega tamén dun pilot vermello, e díxome: este é o teu instrumento de traballo. Envolvendo así esa escena, non, de certa solemnidade que penso que tamén me quedou a min por iso tan gravada como símbolo da importancia que lle daba a súa profesión, non? E tamén naquel momento, explicándome de forma breve e sintética como era ela, o que tiña que facer como correctora de probas, e entregándome tamén fotocopias das convencións de revisión extraídas dun libro de Valentín Arias, non? Con orgullo de filla, non? Con esa profesión que en parte compartían, non? Cando abandonou os estudos, digo, fixo decepcionada do sistema educativo, non? Do sistema educativo co que posiblemente se encontrou lonxe desa educación innovadora e progresista da Granxa Escola na que ela nacera, non? Supoño que decepcionada, claro. Pero cando quiso retomar os estudos, fixo xa para quedarse no sistema educativo, non? Porque cando ela empezou a carreira de filoloxía, eu creo que xa o fixo coa intención clara de converterse en docente. De feito, cando nalgunha das entrevistas nas que participei para ir conformando a súa biografía neste ano, no que foi o ano de Xela, non? Nas letras galegas, cando me preguntaron, digo, non sei se fuches ti, Yolanda, ou Monse,
que como é que ela non volveu a editorial unha vez conseguido o título. Recordo que me sorprendeu moito esa pregunta, extrañoume un montón, porque nunca se me pasara pola cabeza. Eu penso que ela non contemplaba esa opción, ela non estudou a carreira polo afán de ter un título, penso que non o necesitaba, non estudou a carreira pola necesidade, por suposto, dunha formación regrada e sistemática, aínda que unha vez que estivo nas aulas aproveitou todo o que as aulas podían ofrecer, fose moito ou pouco, pero ela en cada actividade penso que intentaba sacar sempre o máximo partido. Pero, como digo, non creo que estes fosen os motivos para estudar unha carreira, senón realmente era un reto, unha transición cara a unha mudanza que la perseguía, pois cambiar de profesión en parte e converterse en docente. Quería ser docente, por suposto, polo prazer de ensinar e tamén porque vía que esa profesión podía lle permitir mellor compatibilizar ese traballo coas súas outras múltiples facetas vitais e profesionais, non? Entón, como digo, cando acabou a carreira, foi a primeira do noso pequeno grupo de Nolas 4 en presentarse ás oposicións. Iso tamén me parece un acto de temeridade, porque realmente, cando me fixeron a pregunta, caí na conta en que para ela o máis fácil sería, pois efectivamente, acabou a carreira, sacou o seu título na man, reincorporarse a Xerais, onde está claro, non, que a recibían cos brazos abertos, pero este era o camiño fácil, claro. Ela gustaba dos camiños difíciles e entón tivo esa temeridade de expoñerse a ser xulgada nun tribunal de oposicións, a ser xulgada de lingua e literatura. Ela que tiña xa todo este currículum ás costas, non? E penso, daquela creo que non era tan consciente, non? Porque todo isto que conto hoxe, ela facía como con moita naturalidade, non? Pero hoxe penso que hai que ser moi valente, non? Para enfrontarse a un tribunal de oposicións na que a ían avaliar de lingua e literatura. Pero, como digo, ela non optaba polo camiño fácil nin polo camiño máis recto, case nunca, non? A pesar do prezo que che propoñen as procuras, como di tamén noutro verso de Intemperiome. Foi a primeira en presentarse ás oposicións e tamén foi a primeira de Nolas 4 en entrar nunha aula xa como profesora. A maneira de enfrontar tamén esta outra identidade, non? Das múltiples identidades que temos, esta outra faceta da súa vida, penso que tamén di moito da súa personalidade. Ela vía a profesión docente, penso, como un continuo camiño de mellora, de progresión, e non lle importaba admitir dúbidas ou presentar interrogantes. De feito, xa naquel momento chamábame a atención cando de repente un día me chamaba Ana, tomamos un café e de paso preguntoche unha dúbida que me surdiu de sintaxe nunha aula, non? Chamábame a atención, eu pensaba para mí, pero por que molestarse en resolver unha dúbida de sintaxe cando ela, bueno, desde a liberdade de cátedra podía deixar un pouco a sintaxe ao lado e centrar a materia de lingua e literatura na parte máis literaria, non? Pero non, isto demostra tamén para min, e xa daquela, neste caso sí que era daquela plenamente consciente, porque me chamaba a atención, non? O celo profesional que tiña, non? E o empeño que poñía nas actividades que realizaba. Era profesora de lingua e literatura española galegofalante, claro. Nese desexo de romper estereotipos que tanto lle gustaban. Durante este período no que ela xa era docente e eu continuaba estudos, a nosa relación non foi tan continuada, aínda que sempre buscábamos e atopábamos
momentos para vermonos, non? Pois eso, como comentaba agora, non? A resolución dun problema sintáctico que non podía pasar por alto, a presentación dun libro, ela ia a todas partes con Darío, e gabábase, disto sí que se gababa, do ben que se portaba Darío, que levaba sempre un libro, e mentres asistían a actividade que tocase, Darío pasaba páxinas, e así, igual que a propia Xela, Darío medrou entre libros, con artistas ao seu redor, non? Tamén tivo esta sorte. Esa na etapa final, cando os nosos camiños volvían confluir máis claramente, porque eu xa tamén comecei a preparar oposicións, entón xa retomamos iso que nos gustaba tanto, non? De quedar para estudar mentres falábamos de calquera outra cousa. Xa nos últimos anos da súa vida, pois a vida presentoulle outro reto, esta vez con nome de enfermidade, non? A hepatite, e para min tamén a súa maneira de afrontar este diagnóstico tamén foi moi valente, non? Porque lle ofreceron este tratamento experimental que ela o que quiso inscribirse, non? En esta época, non quero deixar de comentalo tamén, porque me seguía chamando a atención esa vontade súa sempre de querer aprender. Durante o período do tratamento, decidiu adentrarse nas artes culinarias, non? Era hora de meterse na cociña, non? Penso que ese labor lle quedaba bastante a Xulio, cando vivía con él, e decidiu que era hora de aprender a cociñar, non? E chamábame a atención porque penso que o mellor outra persoa máis tendente á comodidade, non? Pois descansaría, non? Xa que o tratamento provocaba un certo cansazo, non? Pero ela dicía, non, vou aproveitar para algo que non me require un esforzo intelectual grande, non? Pero non podo deixar de continuar aprendendo, non? E xa cando nesta época superou o tratamento, a separación sentimental, acababa de publicar o cuarto poemario, recordo nos últimos tempos con unha ilusión tan grande de vivir, non? Pois iso, co intemperio me recén saído á luz, non? E como sempre con proxectos entre mans, non? Falou Víctor tamén, penso, do proxecto que tiña con Fernando Abreu con Intemperio. Grazas a este proxecto conservamos os poemas, os versos deste libro na súa propia voz, non? O cal a min penso que tamén bastante compartido, non? Que me desgarra, non? Cando o escoito e cando asistín a performance que Abelino González creou para ela, non? Foi duro, pero ao mesmo tempo é bonito, e quero resaltalo tamén como esta maneira de vivir na que sempre tiña algo, non? Entre máis, proxectos novos, sempre novidosos, con eses diálogos híbridos con outras artes, non? Como xa se comentou tamén aquí, non? Coa fotografía, coa música neste caso. E gústame recordala como unha das miñas últimas imaxes dela, berrando nunca máis nas manifestacións no Obradoiro, na Quintana, en Vigo tamén, na de Vigo, con esa marea de dignidade que provocou a Marea Negra do Prestís, en a que ela se sentía como peixe na auga, non? En a que podía demostrar esa gran conciencia social que tiña. E, ademais, estas últimas experiencias que compartín con ela, non? Pois iso, recordo na Marea da Burla Negra, na manifestación da Burla Negra na Quintana, non? Remítenme estas últimas imaxes, digo, tamén o último agasallo que nos deixou e co que nos sorprendeu a familia,
neste ano 2021, non? O ano Xela, que é ese maravilloso libro de contos Non te amola, que para mí foi iso, como un agasallo que me deixase a min e a todos e todas, non? No que no último conto ela mesma recreándose cando nena adolescente manifesta o seu desexo de cambiar o mundo e poñerlle remedio ao defecto das leis, porque cando as cousas están mal hai que cambialas. Esta frase tan sinxela tamén creo que resume moi ben esa súa valentía, non? Por non conformarse. E así, entregada a cada unha das súas múltiples facetas, filla, irmá, nai, amiga, profesora, amante, traductora, poeta, galegofalante, deixanos un gran legado literario, un gran legado no proceso de normalización da nosa lingua, pero, sen dúbida, un fondo valeiro, que a súa palabra escrita axuda a encher, aínda que sempre botemos tanto de menos a súa voz e a súa presenza. Pois ben fermoso escoitar a unha das amigas e compañeiras de estudos e imos escoitar agora a outra das amigas e compañeiras dunha faceta un pouquiño posterior cronolóxicamente. Estou a falar de Marga Doval, que ven dende Vigo. Ela tamén é filóloga, dunha filóloga a outra filóloga. No caso de Marga, máis orientada á investigación e ao estudo máis do ámbito literario, non? Publicando libros e artigos sobre a obra de Otero Pedrallo, de Rafael Dieste, de Lorenzo Varela, Lois Tobío, e tamén moito sobre a poesía escrita por mulleres. Nese sentido, ela é columnista en A Nosa Terra, en Festa da Palabras, en Grial, no Faro de Vigo, e actualmente en Nós Diario, onde ten o seu espazo dende o Folón. De feito, hai que dicir que tamén foi promotora do medio de comunicación Sermos Galiza e tamén deste Nós Diario, membro do Consello de Administración, de feito. Ademais, é directora do Instituto de Estudos Agrarios Mártires de Sobredo, que é unha entidade responsable de honrar a memoria de todas as persoas que participaron nos sucesos agrarios de 1922, daquela zona de Sobredo, da zona de Guillareitui. E como profesionalmente desempeñase como profesora de lingua e literatura galega de secundaria dende o Instituto Rosalía de Castro de Santiago de Compostela, pero ademais é unha recoñecida escritora, autora de prosas, en concreto ten unha obra dedicada ao público mozo que se titula O pronóstico da lúa. Ten tamén un ensaio biográfico novelado dedicado a Carolina Otero e unha prosa titulada Ticita e Isabela na procura, que apareceu na colección Historias para coñecermos Vigo. Como poeta, deu ao prelo dúas obras, unha feita a dúas mans ou a catro mans, nunca sei como se di, se proba que estamos na Real Academia, vamos a preguntar aos académicos, como se di, a catro mans, non? ou a dúas mans, sempre teño esta dúbida, non? Se escribe con unha man cada un ou coas dúas persoas. Bueno, en calquera caso, a dúas cabezas é o máis axeitado. Pois con Paula de Lemos tirou do prelo Entre Dunas e máis tarde, no ano 2011, publicou A cidade sen roupa ao sol, que acabou sendo ni máis nin menos que galardado co Premio da Crítica Española. Pero ademais desempeñouse tamén como autora teatral. A gran parte das súas obras, por unha banda, foron representadas pola Compañía Arte Libre, aínda que unha tamén por Producións Artísticas, e ademais outra característica desas obras é que adoitan pivotar en torno a un personaxe real que existiu, non? Pero sobre o que ela tamén literaturiza. En concreto, a Bel Otero, en Bel Otero, o corpo que fala, Aurora Rodríguez, en Aurora Rodríguez e a súa Mónica de carne, non? A súa filla Hildegard, e Lorca e as flores de Venus.
pero ademais tamén ten unha faceta importante como tradutora. Nese sentido, pois aparte de outras obras en colaboración, da súa autoría a traducción da obra de Nelida Piñón A Casa da Paixón e a de Goethe Müller, Randeado Alento, que lle valeu o premio a mellor traducción da Asociación de Escritores e Escritoras en Lingua Galega. É a túa quenda, Marga Doval. En primeiro lugar, a Academia por este ano maravilloso que nos está dando e, sobre todo, bueno, pois por premiar e por premiar de alguma maneira pois a obra de Xela e a todas as persoas que gozábamos coa súa lectura, ¿no? Porque de alguna maneira como tamén ternos en conta as lectoras e as lectores. Permítame, señor presidente, que nome especialmente a Marilar por ter pensado en min para estar aquí. Gracias, Marilar. Agradezocho moito. Aparte disto, bueno, pois agradecer xa que estamos aquí diante dun dos editores, no? A todos os editores que editaron unha obra que nun momento determinado era moi rompedora, era moi diferente, porque a obra de Xela non era fácil de editar, hai que dicilo, había que apostar. Entón, a mí hai que recoñecer que se tivo moita visión, que os editores de Xela, ou seja, Xerais, no? A editorial, foi moi intelixente e aceptou e fíxonos regalos maravillosos, no? E finalmente, pois, a Miguel Anxo Fernán Bello por ter editado Intemperium. Xa de seguido, pois nada, agradecervos que esteades aquí. O ano de Xela Arias, eu espero que non remate sendo como o ano de María Mariño, porque María Mariño é unha escritora que a min particularmente me gusta moitísimo e na que vexo bastante relación, curiosamente, entre Xela Arias e María Mariño. De feito, un dos versos, ou seja, unha das maneiras como se falaba de María Mariño era como dinamitadora da fala. Realmente Xela Arias tamén foi unha dinamitadora da fala e que realmente estiven pensando moito estes días, creo que tamén Rosalía de Castro foi dinamitadora da fala, María Xosé Queizán foi dinamitadora da fala, Xoana Torres foi... O sea, as poetas tiveron que dinamitar moitas veces a fala para poder existir. Yolanda Castaño está aquí. Entón, eso está aí. Hai un como... ter que darlle a volta á lingua para que nos nomee, ter que darlle a volta á lingua para podermos existir, para ser parte da historia, ¿no? Desa historia de alguna maneira negada que se contaba e non contaba. Entón, eu espero que o ano de Xela pois que remate con moitos anos de Xela e que finalmente pois Xela si sexa unha presencia no ensino, que non sexa só algo anecdótico, nin que apareza en pequeniño nos libros de texto, no? Porque ata agora pois Xela aparecía pois como podía aparecer pois Ana Romaní nos libros de texto con nome e ás veces ni siquiera cos títulos das súas obras, non? Ademais era moi complicado que as persoas que hoxe teñen pois non sei 30, 40 anos puidesen ler a súa obra porque estaba esgotada, non? Por exemplo, circulaba, eu sempre lembrarei a Valentín Arias dicíndome que ben quedaba Denuncia de equilibrio fotocopiado, que parecía realmente que quedaba moi ben, e realmente sí quedaba moi ben Denuncia de equilibrio fotocopiado, porque sí, bueno, porque era un libro precioso e cando xa había fotocopias en colores, pois quedaba moi ben, pero foi moito mellor pois que viñese este ano e que de alguna maneira toda a obra de Xela pois estivese de novo aí, non? Entón, por ese lado, pois espero que isto mude a partir de agora, porque realmente, pois como insisto, non se podía ler a obra de Xela até que María Xesús Nogueira pois a recuperou de alguna maneira e pouco a pouco foise falando. Despois, bueno, pois tamén desde a SEGA tamén se fixe unha reivindicación dela como señora das letras, non? Iso todo está aí pois, bueno, pois para que o vexamos e para que, bueno, pois o mellor para chegarmos aos días como de hoxe, non? Cando pensei en as poetas non deben de retratarse, isto como unha especie de verso solto, pensei moito en Xela e pensei moito nos costes da vida de Xela
por retratarse fotográficamente, por retratarse poéticamente, por retratarse na súa posición e na súa maneira de estar no mundo. E máis que unha afirmación é de alguna maneira unha pregunta, un pensamento que tratarei de contestar ao final desta intervención. Pero poeta, se non te retratas, retrátante, así que dá igual, mellor que te retrates ti. E se te retratas, mudarán a luz da cámara, imaginarán sombras e non comprenderán ou non comprenderon o que ti querías decir. Podemos ler a Rosalía de Castro, podemos recoller o verso de Xela que di Inmaculábante eras necesaria, dixo ela. Podemos ler a María Xosé Queizán en Metáfora da Metáfora, no 91, en Despertar das Amantes, e podemos tamén recoller o verso de Xela que di reconducir da historia a narración negada. Léase tamén Pornografía de Lupe Gómez, por situar Lupe as tetas no mostrador. Ou léase tamén o libro de Egoísta de Yolanda Castaño. E podería nomear a moitas outras poetas. Repasen vostedes recensións, críticas, imaxes nos xornais, comentarios nas redes, denuncias e mesmo ordes de afastamento. Mais recentemente, comentarios nos artigos que escribimos. E realmente isto esgota, porque querer vivir esgota moito. Léase a Xela Arias, a súa obra desde a denuncia do equilibrio ata Intempériome. Léase nas súas declaracións en prensa e nas entrevistas. Son irregular, di nun momento. A miña vida tamén o é. No maremoto dos esforzos inútiles entregome docilmente a toxicidade, di no ano 88. Quero describir o que como homes e mulleres nos ensinaron a ocultar. Todos os dramas internos que tanto nos molesta que nos denuncien, di no 90. Fala da súa xeración, di que ela non sabe cal é a súa xeración, que quizáis unha xeración moi pequerrechiña, pero di algo que sí, o que sí vai ser leal, e é as persoas da súa época. As persoas que viviron con ela, e que viviron nun Vigo, sobre todo dos 80, porque di no momento... Son o paro e a droga dúas realidades que teñen marcado moito a este grupo no que me inclúo. E así, eso é así. Isto decía yo a Xan Carballa. Ben, cando pensei nos inicios de Xela e non sabía como abordar isto, se abordalo como a moza máis nova que Xela Arias, 2 anos, e que a que nunca lle falaran tampouco a Xela no Instituto nin de poetas, mulleres, nin de feminismo, porque iso non existía, tampouco a palabra empatía, o que decías, eso todo cambiou, tampouco había, naquela época tampouco se falaba de depresión, nin de cousas destas. Pero sí é certo que, por exemplo, nos libros de literatura sí aparecían uns poetiñas, así que aparecían o nome en pequeno, e aparecía un adxetivo que nos deixou marcadas, moi marcadas as persoas daquela época, e era a palabra maldito. E entón aí sí estaban os poetas malditos que eran Baudelaire, Verlaine, Rimbaud, e que decías ti, claro, desde terceiro de que é isto de maldito? E claro, como eran así malditos, xa querías entrar por aí, non? Bueno, entón iso quedou aí, non? Entón, que era para min Xela Arias? Bueno, Xela Arias foi a primeira poeta que coñecín. En corpo, ou seja, con cara, con rosto e recitando. Coñecina, ademais, sentada no público, porque eu coñecín a primeira vez que falei con Xela, pois estaba sentada mentras recitaban todos os poetas dos 80 da cidade de Vigo. Entón, bueno, pois ao sair, pois presentaron a Xela Arias, que tamén era poeta, non? Pero non estaba recitando, estaba entre o público, non? Era o ano 83. Despois, bueno, por aquela, pois Xela xa era poeta porque xa publicara na Nosa Terra, xa publicara en Dorna, xa publicara no Faro de Vigo, despois ia publicar en Neboeira, ia publicar en moitos xornais, fanzines e revistas da época, pero sobre todo foi a poeta nova, coa que empatizábamos, coa que nos sentíamos identificadas, moitas persoas da miña idade, moitas mulleres, podo pensar agora en Susana Trigo, que participou con ela na revista Carel, recitando, que abandonou a poesía, desas persoas dos dedos da man de Xela que abandona e que sae, non?
Podo pensar, pois, por exemplo, en Cristal, que nunca só coincidiron unha vez, é curioso, as dúas vivían en Vigo e non coincidiron. Podo pensar tamén en Elena de Carlos, que tamén está na revista Carel, pero que tampouco coincidiu nunca con Xela, é curioso, non? Porque é que a cidade Vigo era difícil atoparte, sobre todo se despois marchabas para Santiago, non? Entón, Xela escribiu, recitou, e cando escribía e cando recitaba, escribía e recitábanos a nós todas. Sentíamonos identificadas. Isto é moi importante para entender isto. O sea, nos sentíamonos que por fin tiñamos alguén que falaba do que nos pasaba, ou do que víamos, ou do que vivíamos, da nosa contemporaneidade. E ademais era alguén que estaba viva e que podíamos tocar, coa que podíamos falar e que podíamos ver. Non? Claro, non era, pois, naquela altura, pois, por exemplo, se a descubriramos, eu que sei, digo por hoxe, non? Polo día de hoxe, a Cristina Peri Rossi, sí, claro, pero claro, Xela estaba ali, en corpo, non? E con voz, non? Entón, iso é moi importante. E Xela foi deixando, ia marcando o que era, pois, por exemplo, nalgo tan significativo como eu recordo, aquel Faro de Vigo de 1984, con un poema que era Xa de volta, as pedras non teñen nome, non? Decía aí un poema. E aí aparecía a letra da poeta. O sea, non era unha páxina con... Non, era a súa letra. Entón, ela foi deixando os seus rastros. Isto era moi típico daquela época, non? Moitos cartaces que se facían políticos tamén eran feitos a man. Era algo maravilloso que se perdeu, non? Despois, bueno, aparece o Ateneo Santa Cecilia de Marín. Entón, por exemplo, eu creo que, sempre insisto, que eu creo que a palabra xeración non serve para falar da poesía de mulleres. Non serve porque hubo un momento que foron os anos 90, e isto, por exemplo, sempre lembro a Luz Pozo Garza dicindo é que estamos todas xuntas, hai como unha especie de transfusión de ideas entre as poetas máis novas, as poetas máis maiores, as poetas máis consagradas, as menos consagradas. Por iso eu creo que sempre pensei que alrededor de todo isto pois estaba pois a importancia que tivo a Festa da Palabra Silenciada que apareceu no ano 83 e que lle deu cabida a todas as mulleres que escribían, pero tamén as críticas que comezaban a facer crítica. E ao mesmo tempo, nesa revista, que foi moi importante, falábase tamén de todo o que se estaba facendo no mundo polo menos máis próximo. Pero o Ateneo Santa Cecilia, que é algo maravilloso e que agora podemos saber moito máis, non? Porque antes eu non participei nisto, Susana Trigo sí, Elena de Carlos tamén, Ana Romaní tamén, e Xela Arias tamén, sobre todo en dous números, no número 1 de 1984 da revista Carel, que sacou este Ateneo, e no ano 85, onde aparecen Xela Arias, Ana Romaní, Elena de Carlos e Susana Trigo, no número 3. E aquí as fotografías da portada son de Xela Arias e o primeiro fotógrafo é Marcelo Leonard. E a cara da poeta é a que vai ilustrar a capa da revista. O sea, que está, xa hai, están aí, son poetas con cara, con rosto e con verso, o sea, con palabra e con imaxe. Isto era moi importante nesa altura. Por exemplo, tamén participa en Mulleres no Faro de Vigo, e isto tamén é moi importante, porque esta sección tivo máis importancia da que hoxe podemos pensar, porque claro, era un momento, por exemplo, Xela criticaba isto, Xela criticaba, pois, por exemplo, os espacios de, bueno, criticaba, non entendía, non discutimos moito sobre isto, e claro, era unha estrategia. O sea, buscar espacios para mulleres era unha estrategia para ter un espazo, porque que senón non se chegaría nunca. É dicir, hoxe sabemos que se non houvese cotas políticas, as mulleres non estarían na política. O sea, é así. É así. Entón, bueno, isto era unha discusión que se daba naquela época e que hoxe nos parece como moi separada, pero era importante naquel momento. Eu recordo falar moito desto con ela, por exemplo, que o recordo agora, non? Hai un libro que a mí hai unha publicación que me gusta moito polo que tiña de simpática, que era Guía de Vigo para perderse, e aí Xela escribe
Por exemplo, un poema que acabei coa botella, valeireina, levo o contido polo corpo arriba e abaixo, botella, o seu contido non era nada vulgar. Tiña un pequeno nomo, sí, colega, un nomo que agora, mentres remato este pito, levo dentro a quererme falar. Era unha maneira de decir deste Vigo para perderse, porque Vigo era así nesta época, non? Teño falado, pois, con algunhas persoas do difícil que parece mentira, porque entre Xela e ti hai 10 anos de diferencia, 11, non? E o mundo cambiou tanto neses 11 anos que realmente é impresionante, non? Porque eu estaba lembrando o que decías, non? E estou moi de acordo contigo, pero claro, eu lembro tamén de falar, por exemplo, cando Xela dicía, claro, que eu tive moi fácil publicar, porque Xela era moi honesta e era moi humilde nisto, e ela decía, claro, eu tive moi fácil publicar porque eu non tive que andar por aí buscando que me publicase un libro, eu estaba na casa, non? Bueno, non foi tan fácil, foi fácil porque sí, publicou, pero desde logo as consecuencias non foron nada satisfactorias inmediatamente, e tivo que pagar moitas cousas, precisamente por ese retrato poético que fixo, non? E por esa súa aposta, non? E cando comentabas o de Valentín, claro, pois eu digo, menos mal que Valentín estaba aí, por moitas cousas, non? Pero é que naquela altura, cando ti, era máis normal deixar o instituto e buscar un traballo que hoxe en día sabemos que deixar o instituto é unha desgraza, porque en primeiro lugar, pois sí, pode haber posibilidades de facer ciclos, pero realmente nunca hai posibilidades de facer ciclos, nin de esperar o ciclo que te queiras. Naquela época xa había paro, é verdade, pero aínda había posibilidades de traballar. E o que fixo Xela ela non o fixo, o que fixo o seu pai que buscarlle un traballo a súa filla facíano todos os pais e todas as nais, é dicir, eso era algo normal, todo o mundo traballaba e buscaba ese traballo, todo o mundo, hasta incluso nunha fábrica, quen se buscaba o pai, era un familiar, o traballo era un familiar teu, non era nada excepcional, hoxe vémolo desde ela, pero era normal, e un día dixen, pois iso era o máis normal. É que tiña que ser, e dixen, menos mal que estaba ese traballo, menos mal, sí, porque senón sería terrible, non sei o que podría pasar, non? Se tivese ese traballo que ademais lle viu tan ben a ela e nos viu tan ben a nós, non? A todos nós, non? Entón, pois Xela escribe, publica e sae ao escenario no Festival da Poesía do Condado. Está prácticamente desde o principio, desde o 83, e vai estar até o 92, pero o Festival da Poesía do Condado, aí coñece, por exemplo, a Viale Moutiño, que é un escritor portugués, e que ela vai ser, de alguma maneira, a que vaya un pouco, vai ser como a embaixadora deste festival en Portugal, vai no presentar, e vai presentar aí por primeira vez o libro do festival, porque claro, que era o Festival de Poesía? O Festival de Poesía era moi importante. Eu creo que non é capaz de valorarse a importancia que tivo este festival, penso que porque estaba no sur. Se o festival estivese en Santiago, máis próximo á universidade, outra cousa sería. Pero claro, estaba alá baixo, estaba perto de Portugal, estaba en Salvaterra, estaba no Condado, e foi moi importante. Todos os poetas que pasaban polo festival. Todas as poetas que eran e querían ser, pasaban polo festival. Ali era como unha especie, por exemplo, Ana Romaní contábame que ela, a primeira vez que foi ao festival, foi como público, pero despois xa recitou, e foi da man de Avilés. De alguna maneira era como se tiveras algún padriño ou algunha madriña que te levaba, e aí era como unha especie de bautismo. O festival ti recitabas en público naquel lugar, que era un lugar moi especial, porque era levar a poesía galega, levar a lingua galega á praza da festa. O territorio era popularizar, era algo que a Xela encantáballe isto, tirar, vai no dicir, tirar o poema do cadáver do libro, non? Do cadáver do libro, que despois é o que vai facer posteriormente pois con Xulio Xil no libro Tigres como a cabalos, non? Que é colocar os poemas en como se di,
como de pé, vamos, por dicirlo de algún xeito, non? Entón, todo eso estaba aí, ou seja, Xela era coñecida porque era unha poeta nova que publicaba, que saía nos xornais, que se vía, o sea, polo Vigo, e era sobre todo unha poeta que saía de noite, que encontrábamos na noite, que encontrábamos no Paz Alma, coa que nos atopábamos naquel Vigo que non se paraba e que tamén é creo que é moi complicado explicar como era Vigo esta época e que non se a noite non acababa, a noite continuaba, o sea, era moi complicado dicir isto hoxe, non? O sea, non sei, é que eu creo que eso só pasaba en Vigo. Ese Vigo que había, que polo día estabas na manifestación e pola noite estabas saindo, ese Vigo que se xuntaba o metal por unha banda e o rock and roll pola outra, e a música, era todo, o sea, un Vigo no que estaba a cidade obreira, a cidade en movimento, a cidade dos libros que aparecían, a cidade dos libros creando lingua galega, non? O sea, era todo eran anos moi estupendos, maravillosos. O sea, sempre penso en Rafael Dieste cando dicía que da República que eran tempos de entusiasmo. Penso que os anos 82, 83, 84, 85, estes anos nos que apareceu Xerais, que foron anos de moito entusiasmo, de verdade. Penso que hoxe non estamos tan ben. Faga vostede algo, señor. Señor Valentín que está aí, porque realmente hoxe non estamos tan ben desde o punto de vista lingüístico, non temos esta esperanza, estamos camiño dunha un pouco derrota. Naquel momento había como un horizonte de expectativas no que Xela traballaba como poeta e como editora, non? Entón, bueno, pois Xela entra aquí a partir do Festival da Poesía, vai publicar, por exemplo, e isto vai ser varias veces, na conmemoración de sempre conmemoracións populares do 25 de abril, a poesía está na rúa, aí, pois, por exemplo, ten un poema, os poemas de Xela, deses poemas que se chaman de circunstancias, son poemas moi conscientes, non? Por exemplo, aquí hai un verso que a mí me gusta moito, que representa moito o 25 de abril, que da guerra todas as batallas, miña flor, carabel, por exemplo, non? Despois ten outro que di, nas paredes escribiran mortos, que isto tamén pode abrir o que significa despois, pois o mellor esa poesía que vai tratar de rescatar a memoria, non? O sea, Xela, pois xa estaba aí. E claro, e de repente aparece o libro, non? Aparece Denuncia do equilibrio, en 1986. Eu recordo a aparición deste libro como, bueno, pois como por fin temos un libro de alguén próximo, de alguén que nos coñece, que xa, claro, xa coñecíamos a Paulino Vázquez, a Román Raña, a Manuel Forcadela, pero queríamos eso, nos queríamos alguén que de verdade falase por nós, alguén que falase desa fuga, que falase dese ir pola rúa, de todo o que se atopaba, desa cidade nocturna, de todo o que sentíamos, do que presentíamos, alguén que escribise esa cidade, ese espazo, e que nos incluíse. Iso foi o que fixo Xela. E ademais fixo nun galego diferente, nun galego que eu creo que, sempre insisto que o galego de Xela o que trataba era como de romper territorios, de romper fronteiras, igual que o sea, por iso é moi vanguardista, por iso sí é certo que Xela é moi parecida a Manuel Antonio no sentido de, eu creo que recolle ese nós, non? Que ese nós non é un nós así, é un nós que é a suma dun eu, máis eu, de todas as individualidades nese nós, non? Entón, ela fai eso, escribe así esa denuncia de equilibrio, e nós estamos aí. O galego que aparece aí é un galego como tamén sen territorio. E ese non ter territorio, esa lingua de non ter territorio, de verse así libre, como sen sustillos, entendedes? Non sei, porque a máis váleme moito esta palabra, sen sostén, sen sustillo, esa lingua así, liberada, é unha lingua que fala precisamente da universalidade desta lingua, non? E eu creo que esta é a imaxe que para min ten a lingua de Xela, que, bueno, eu direivos que eu cada día descubro algo novo en Xela, non? Isto pasa coas grandes poetas, non? Como con Rosalía, cando vas lendo e ademais vas crecendo, e claro, eu con este poemario, pois crecín, porque claro, eu
de verdade, levei este poemario a todas as miñas aulas de literatura. Levei este poemario, despois levei Tigres como a cabalos, despois levei Darío a diario e despois levei Intempériome. O sea, a min a poesía de Xela acompañoume como poeta, como lectora, acompañoume como docente. E para min era moi importante poder falar de alguén que escribía e que nos escribía, non? Sobre todo. Entón, de todas as cousas que podemos decir, que se poden decir de denuncia de equilibrio, eu quero ler algo que lle agradezo moitísimo, pero moitísimo a Darío Xoncabana que escribise, e que lín hai pouco no libro publicado polo Ramón Piñeiro, porque Darío, eu agradezolle a él que o fixese él, porque sitúa moi ben as cousas, porque mentras nos dicimos que Xela Arias era unha poeta que, bueno, pois que sí, que estaba aí, que todos e todas líamos, ou, bueno, non líamos, todos non lían a Xela, mais ben todas líamos a Xela, non? Pois hai quen sigue empeñándose en que era unha poeta dos 80, recoñecida, bueno, máis ou menos, nas antoloxías que fixeron de alguna maneira máis importantes, pois non estaba, non? Entón, gústame isto que dixo Darío sobre denuncia de equilibrio. Di, hai que amolarse, non? Porque el di que realmente en Rompente non había ningunha muller, en Carrabofondo había unha. Despois, nas poetas de amor e desamor estaba Pilar Pallarés, non? E esa era realmente daquela contemporaneidade as poetas que había. Entón di, Darío, hai que amolarse, queridiños. 1986. Denuncia do equilibrio. É unha gran data e un gran libro de axuste de contas. En 1986, Xela Arias tiña 24 anos. Era escandalosamente nova. Eu tamén, tiña só 34. Pero fíxonos saber que non era unha nena, senón unha muller feita e dereita. Fíxonolo saber cos seus versos, pero tamén coas súas palabras máis privadas. Poñéndonos no seu sitio, obrigándonos a vela a ela ben posta no seu, nas súas militancias, nos seus varios e intensos traballos cotiáns. E eu creo que isto é así. Para min resume isto, porque isto é algo que era así. E a min que o diga Darío Xoncabana, pois de verdade que yo agradezo de maneira inmensa, porque eu levo dicindo que efectivamente que Denuncia do Equilibrio foi como ese axuste de contas coa literatura que nós necesitábamos como lectoras e como poetas, de alguna maneira, pois aínda ocultas, non? Xela di, publiquei Denuncia cando había quen coidaba estar nunha doza idade de ouro da poesía. Non se soubo nunca ben se atendendo a calidade, pero desde logo sí apoiándose na cantidade. Abondábanme os dedos das mans para citar os nomes das que entre todos eran mulleres novas, publicando naquel momento, e hoxe sóbranme os dunha man soa para contar as que sobreviviron daquilo. Sobreviviron no sentido de que sigan publicando. Por suposto que aquí tamén sabemos que hai quen cae, pero tamén quen escapa. E isto, bueno, pois vai no decir nunha conferencia que se chama Muller e Literatura en 1991. Efectivamente, aí estaba a revista Carel. E esa, se houvese unha xeración pequerrichiña, eu creo que esa sería a xeración pequerrichiña de Xela, non? Pero eu creo que para falar da poesía de mulleres non debemos de falar de xeracións. Pero sí, aí, nunca, por exemplo, sí se falaba de Rompente, sí se falaba, pero nunca se viu toda a ruptura que Xela Arias fixo na lingua, non se tratou no seu momento. E por que a crítica non falou? Porque podía facelo, era moi fácil. Podía falar da xeración Carel, verdade? Por decir, a xeración Carel aí estaba, pois podían meter incluso, bueno, que é a mesma xeración pequerrichiña da que fala o antólogo Xosé Lois Rodríguez, cando di que hai unhas mulleres próximas a Vigo que están facendo unha poesía de amplas miras feministas moi relacionada con Rosalía, e fala, pois, de Xela Arias, de Ana Romaní, de Cristal e de Elena de Carlos, non? Pois aí está, pois, esa xeración pequerrichiña.
Quen entendeu moi ben tamén Denuncia de Equilibrio, e era algo un ano máis, ou seja, 3 anos máis nova, foi Marta da Costa. E porque, de parte, Marta da Costa tamén era unha poeta de Vigo. Entón, Marta di algo fundamental, di que Denuncia de Equilibrio conseguiu prenderonnos a chispa de nos querer libres. E iso é verdade, para a xeración máis nova vían iso, era esa necesidade de liberdade. E Marta vía a Xela como unha muller chea de vida que atendía a súa realidade e se comprometía co momento. E eu creo que esta é unha gran definición. Por iso Xela non é que fora vaga, porque en algún momento di que era vaga, é que non tiña tempo, era imposible, de verdade. É que había que traballar en Xerais, había que sair de marcha, había que escribir poesía, había que estar en todas partes. Era un momento frenético. E non había, fixadevos, non había redes sociais. As redes sociais eran outras, estaban na rúa. Esa era a diferencia con esta. Teño pensado moito que faría Xela. Eu creo que Xela, non sei se tería WhatsApp ou non. É unha pregunta que me fago moitas veces, non? Porque a ela gustáballe moito falar por teléfono e realmente era maravilloso falar con... Eu creo que as miñas maiores conversas con Xela foron por teléfono. O sea, gustáballe moito falar con Xela, a Xela por teléfono. Entón, era tamén unha muller, curiosamente, a min parecíame tímida. E era moi sensible, e a min parecíame tímida. Entón, por exemplo, cando recitaba no Festival da Poesía, todo o mundo calaba, non sei se porque saía ali, pero era tímida e como que non estaba moi seria, non? Porque de alguna maneira tiña que dicirnos a todas as persoas que o que estaba dicindo era serio. E iso era moi importante dicilo. E só se podía dicir naquela altura daquela maneira. O sea, a Reixa podía facer o que lle dese gana nos escenarios, vale? Pero nós tiñamos que decir que éramos serias. O sea, iso é así, é curioso, non? Entón había que vencer o pudor, non? E por eso, por exemplo, estaba ben que se acompañase dos desertores para recitar, por exemplo, no Festival da Poesía do Condado que se fixo no Porriño, non? Porque había como un acompañamento, entón era máis fácil vencer, porque eu creo que ela tiña un pouco, ás veces penso que como medo escénico, non? Ainda que non o pareza, non? Botei moito de menos este ano para falar de Denuncia de Equilibrio a unha persoa que foi das primeiras persoas que falou como crítica, que foi Carmen Blanco. Non sei, non oín, non sei se dixo algo, pero botei na de menos realmente, porque me gustaría ver como ela que foi das primeiras persoas que fixo unha crítica, que comentou os poemas de Denuncia de Equilibrio, como ve este poemario hoxe, tantos anos despois, desde o 86. Ben, e xa, despois, claro, despois de Denuncia, pois aparece, comeza a publicar algo na Festa, a Palabra, aparece unha, o sea, xa esa Xela activista estaba aí, non? Pois, por exemplo, co 25 de abril en Portugal, con Intifada, ofrenda dos poetas galegos a Palestina. Pero, claro, en 1990 hai un cambio fundamental na literatura galega, e é a aparición de Tigres como a cabalos. E a aparición de Tigres como a cabalos muda a literatura galega e muda, eu penso que a visión que se ten sobre Xela como poeta, pero, sobre todo, eu creo que é un dos libros que máis lle afectou a Xela. E diso sí que falei con ela nestas, non sei se falaría contigo desto, pero o que foi tremendo. Eu recordo cando eu escribín o libro de Carolina Otero para que chamei a Xela, dixenlle, mira,
todo o que che pasou a ti con Tigres como cabalos, de que vían as fotos e non lían o texto, pasa a min con algo tan sinxelo como pode ser a biografía de Carolina Otero, que ven as fotos de Carolina Otero, interesante que son as fotos, pero non len o texto. E era curioso, era verdade, os meus amigos, homes, fixábanse nas fotografías, curiosamente, foran 3 homes os que me pasaran esas fotografías, os que me axudaran e me buscaran esas fotografías, e moitos homes do redor, o sea, pero escritores, fixábanse nas fotografías de Carolina Otero, na fotografía de que era, do impresionante, do poder que tiña que ter, tal, pero moi poucos lían o texto. O sea, casi podía decir, as mulleres lían o texto e os homes vían as fotografías. E realmente isto pasoulle a Xela moito. E, si, nos anos 60 había unha mesa camilla en Santiago de Compostela para falar de política, eu creo que nos anos 90 houve moitos círculos de poetas, de xente do mundo intelectual que falaba de Tigres como cabalos e que falaba do que Xela chamou o morbo de vela espida. Entón, eso realmente foi moi doloroso. Iso hai que decilo. E o libro é un libro fantástico. O sea, tanto polas fotografías, tanto pola poesía e, sobre todo, por ese diálogo que hai entre poesía e fotografía. Porque hai un diálogo impresionante. O sea, eu sempre falo dun... O sea, cada poema dialoga coa súa respectiva fotografía, cada fotografía co poema. Pero hai algúns que son, bueno, non vou a buscalo, pero... fíxense, non? E este libro é un libro que fala de moitas cousas, pero que naquel momento tampouco se entenderon. Nin se entendeu o libro como obxecto penso, nin se entendeu o diálogo entre as dúas artes, nin tampouco se entendeu a poesía de Xela. Eu creo que había persoas que non creo que foi un dos libros máis herméticos de Xela durante moito tempo. Xela aí, pois, fala, ela de novo, buscándose, pero está introducindo toda unha serie de persoas, o sea, é a cidade de Vigo, habitada, é a cidade de Vigo que pode ser calquera cidade, habitada por eses diferentes seus que aparecen de maneira aquí moi corporeizada, non? Ás veces ela, ás veces é outro eu, dio moitas veces un ti que pode ser un eu. O sea, hai un xogo pronominal, pero que hai un xogo pronominal porque hai un xogo tamén social, dese espello que quere ver. Eu non sei se me estou pasando. Sí. Bueno, pois, hai que ler Denuncia de equilibrio, hai que ver as fotografías, entender ese diálogo. Depois ven Darío, e, bueno, en Darío volve a escribirse co corpo, de novo, vou rematar, 5 minutos máis, por favor. Por exemplo, en Darío está de novo o corpo, pero está o corpo, e entón di, por exemplo, as bolsas dos meus ollos serán monecas dos teus días. Nunha entrezona da miña barriga había un rato pequeniño. O sea, ela sempre está... O sea, o corpo de Xela está aí, vale? Está aí, o corpo. Son a deusa hindú de múltiples brazos, son a raíña parlante, emperatriz dos sonidos guturais en diante. A min aquí, lembrame, pois, eu son capaz, aquí, eu agora para explicar o manifesto Dada, utilizo este verso de Xela Arias, que me ven maravillosamente, teño que decirlo. Ben, di, por exemplo, non me deteño a cociñar, e aquí ven isto porque é moi interesante, non me deteño a cociñar na química das quimeras, rocei un xeito de delincuencia juvenil, un xénero feminino, algo a desmán das narracións para o ano en que nacín. E é que realmente adiantouse moito o seu tempo, pero é que non é que se adiantara, é que a súa loita era necesaria. E esta reivindicación, e este querer estar, e este escribirse, é que se ela non estivese aí, pois o que viu despois
o mellor tardaría máis tempo en chegar, non? Entón, ben, despois chega, pois, Intempériome, eu xa, non quero decir nada máis, tiña aquí un poema que me parece maravilloso, léano, ese poema de biografía, que empeza, ademais, pois xa tomando unha, onde di, eu tiña 18 anos e tía a idade de Cristo menos un mes, non me deitaba contigo, viches como se di dunha muller, e que realmente estamos sempre diante da poeta cuestionando a súa vida privada e a súa maneira de estar. E iso, ela foi capaz de levalo a poesía para, de alguna maneira, pois, denuncialo, non? E xa vou rematar, desculpen por este desorde, por esta desorde. As poetas non deben de retratarse, era a pregunta. A poeta Xela Arias, desde Denuncia de Equilibrio a Intemperio, entrou no texto e foi texto, destruíndose, destruíndonos, e deconstruíndose, deconstruíunos. Coa marxe e na marxe, tamén dinamitadora da fala, conquistou espazo e lingua, corporizouse na noite que non acababa cedo, e no Vigo dos 80, a cidade fusionada e arredada do mar, que non calaba, que non dormía, que berraba, que cheiraba a suor de humanidade, que sentía metal e rock, que liberou desequilibrios. Corporizouse e camiñou, Amazona polo lado selvaxe, dialogou e entrou na fotografía da adicción. Multiplicou os seus en tigres como a cabalos, corporizouse nai en Darío a diario e encheúsenos a vida de biberóns e de cueiros para descubrirmos pasos pequenos no acompañamento da emoción, antes tan fora do texto. Corporizouse negra por elección en Intempériome, e sabía dos moitos cadáveres que levábamos nas costas. Na praza retratouse, Espida retratouse, púxose en bragas e retratouse e revolvéuselle a arma contra ela. Que sí, que un dos seus títulos, o sea, o título do seu relato que se publicou en Contos eróticos ela e que tamén lle deu bastantes disgustos. Retratouse e retratounos. Pagouno. Pagou a pena. Sí, pagouno e pagou a pena. Estamos e somos texto. En palabras de María Xosé Queizán, no desacato converteches o corpo nun alarde, a carne en versos arriscados. Moitas grazas. Ben, moitas grazas, querida Marga, e pasamos agora pois a unha presenza pois tamén moi valiosa, claro, a nivel vital, pois unha das máis valiosas, non? Tamén por unha banda unha das persoas que máis coñecemos ao mellor físicamente, pero que non coñecemos tanto, por iso ten sentido tamén a miña presentación pois noutras facetas máis íntimas, non? Coñecemos máis físicamente pois porque estivemos vendo, sempre moi implicado, moi á fronte de todo o ano Xela Arias, non, pola parte da familia, non? Bueno, e tamén, claro, lá, pois polo ano 94-95, pois protagonizou un dos espidos integrais masculinos frontal, ademais, non? máis comentados daquela época, de gran sona naquel ano, pero nos gustaría tamén coñecer un poquinho máis a persoa, non, que hai detrás desa imaxe. Falo do fillo, do único fillo de Xela Arias e de Xulio Gil, matemático e fotógrafo. Darío Gil, que naceu o 10 de outubro de 1994, naceu cando Xela tiña 32 anos, viviu sempre en Vigo, agás eses anos nos que se desplazou á cidade de Santiago para facer os seus estudos universitarios. Seguindo un pouquiño a vocación paterna, comezou en matemáticas, pero despois decidiu mudar para o grao de Economía, no que se licenciou. De feito, pois, volveu para
para Vigo e fixo o mestrado de Educación, nese caso xa pois compatibilizando ambas vocacións, a da súa nai, para chegar a converterse nun profesor de secundaria no ensino público, que é o que está preparando precisamente agora, non, esas oposicións. Para alén diso, pois reparte o seu tempo libre entre un grupo de teatro no que estivo durante uns anos, tamén o vólei praia, no que non só exerce, sino que tamén é adestrador nesta disciplina artística. Digo, deportiva, perdón. Vai ser un gusto poder escoitar a Darío. Bueno, moitas sabedes que fixen unha das biografías concretamente orientada á rapazada, e esa biografía pois baseouse moito, claro, como ben nomeaba Ana, pois en moitas entrevistas a moitas persoas que coñeceron moi de perto a Xela Arias, claro, dende compañeiras de traballo ata a propia familia, non? E lembro que houve unha pregunta que lle fixen a todas as persoas que entrevistei, a todas elas, e foi: cando pensas que foi máis feliz, Xela? E todas responderon o mesmo. Cando tivo a Darío. Así que vai ser moi fermoso poder escoitar ao propio Darío Gil pechando este simposio. Bueno, pois moitas grazas por esta presentación. A verdade é que o de disciplina artística pois é a primeira vez que mo din. Pero bueno. Nada, moitas grazas, por suposto, de agora en diante, por unha parte, pois agradecido porque vos as dúas estendeste vos moito e moi ben, así que eu con Botino pois vou intentar facelo dun xeito un pouco máis curto para rematar un pouquiño se que nos dá tempo de rematar un pouco en hora, e así pois quedades vos moito mellor que a min. E eu pois, bueno, podo aportar... Ui, está ben? Vale. Podo aportar pois un pouco o que podo. Antes de comezar, pois, bueno, explicarvos que, por suposto, estou encantado de formar parte desta mesa, pero estamos nun simposio que neste primeiro día leva por título a Vida e Compromiso. Pois nestes dous títulos o certo é que persoas que están hoxe aquí, por exemplo, tanto miña avoa como meu tío, e tamén meu pai, pois poderían dar unha visión moito máis ampla do que era a súa vida por condicións evidentes, así que, bueno, intentarei facer o que poda na miña posición, e incluso dende o compromiso, pois podíamos ter a oportunidade de tamén escoitar a meu pai, que xa non só por ese, como remarcastedes vos, xa non polo feito de ser un compañeiro de vida, senón tamén polo feito de ser coautor dunha obra con ela, pois tamén tería moito que dicir. Con todo, tampouco vou escorrer toda a responsabilidade posible, ao fin e ao cabo, pois eu son o seu fillo, tiven a gran sorte de poder disfrutar con ela, pois non todos os anos que me gustaría, pero si moitos anos. Tamén, igual que dixo Ana, pois tamén tiven a sorte, por suposto, de que me carrexaba, que levaba conmigo a todos os actos, a todas as presentacións, contacontos, actividades culturais, etcétera, que lle apetecían, que se lle socorría, que, bueno, que la tiña incluso que participar. Para puntualizar e ser realmente preciso, pois ademais de carrexar libros, algunha pelota tamén podía carrexar, así que non ia a ser todos os libros, pero, bueno, tamén tiven esa sorte de poder disfrutar da lectura de primeira man. Deste tipo de actos aos que la me levaba, pois gardo con especial recordo, sobre todo, todos aqueles que teñen que ver, que ademais veñen moi ben para falar da súa faceta máis comprometida, aqueles que tiñan que ver, que, bueno, ao final da miña intervención pois farei un pouco máis en concreto, non? Pero todos os que eran de... Isto, bueno, cada vez escoitome máis raro, vale, non pasa nada. Eran do Nunca Máis e de Non a Guerra, que tiñan que ver moito ca Asociación Cultural da Fundición Nautilus, que, bueno, pois para min foron momentos así moi especiais, e, bueno, voltarei un pouco a eles ao final da intervención, pero, bueno, sempre son recordos que un mantén. Por entrar un pouco primeiro pois na parte da vida e do compromiso, pois moitas veces cando unha persona ao final non coñece ou descoñece como é a vida, ou o carácter, ou a forma de ser neste caso, dunha escritora, pero dun autor en xeral, ben sexa de calquera disciplina, pois ás veces tendes un pouco a partir da obra intentar, pois,
sacar en claro un pouco como son os rasgos que poden definir a esta persoa, según pois o que producise, non? Eu non podo acreditar, por suposto, por idade e por coñecementos. Cambiamos de micro. Xa vos daredes conta que é culpa miña non do micro, pero... Vale, perfecto. Como ia dicindo, pois non son quen non para dicilo nin por idade nin por coñecementos se ela era como escribía ou escribía como era, pero o que si podo acreditar, tanto eu como, bueno, vos as dúas, por suposto, dende vos os coñecementos literarios como dende o tempo compartido con ela, era que se unha palabra non a definía, pois era hipocrisía, seguramente, verdade? Porque podemos entender que había moitos paralelismos entre o que ela dicía, entre o que ela escribía e como se desenvolvía e como entendía pois un pouco o mundo. Valéndome destes paralelismos, e porque sempre queda mellor definir en positivo que de dicir aquilo que non é unha persoa, pois gustaría quedarme, digamos, con dúas facetas, con dúas características un pouco que poden describir como era esta parte de vida non da miña nai. Para elo, o certo que tamén voume valer de verbas súas, directamente de versos, que están recollidos pois no poemario que, como podedes imaginar, é o máis... Pois, o máis, non sei se importante, pero bueno, o que máis me emociona a min, que é o de Darío a Diario. Non por esa capa que facía alusión Yolanda, nin siquiera tampouco polo feito de aparecer no título, porque, bueno, este ano, grazas a ser o día o ano das letras galegas de miña nai, pois que para ti sempre é Xela, que non é Xelares, pois para mí sempre é miña nai, así que cústame bastante falar dela como Xela. Grazas a este ano pois tive a oportunidade de ir por moitos institutos e colexios, pois bueno, comentando con Carrapazada, tanto de primaria como de secundaria, incluso de bacharelato, non, temas sobre ela, e sempre viña a mesma pregunta, non, cal é o libro que máis che gusta, e que tamén preguntaban pois que se sente ser o protagonista dun libro. Efectivamente, pois eu recorría a Darío a Diario, pero nunca sentíndome como un protagonista, senón como unha ferramenta, como un medio a través do cal ela, pois máis ou menos intentaba explicar ou intentar facer ver a súa imaxe ou o que ela entendía por como debía ser ou polo menos como era a súa propia maternidade, non? Entón, pois a través deste poemario, nin sequera quero ler os poemas enteiros, voume quedar con algún que outro verso que seguro que xa vos soa, que xa coñecedes, pero a través dun par de versos pois creo que se poden xa extrapolar esas dúas características das que vos falaba antes. Por unha banda, creo que fixo unha pequena alusión tamén a ese poema Marga do Ratiño da Barriga. Eu quedome co verso que era, bueno, teño aquí anotado, non vamos tirar de memoria tampouco, cun ratiño foi unha vez universo. De acordo? Porque con este verso podemos, se profundizamos un pouco, podemos entender como de algo que podemos entender como pequeno, que ao final, pois, materialmente pequeno incluso, porque neste poema se acudimos a literalidade, pois fala dun ratiño, como compara con algo tremendamente extenso, enorme, como é o universo. Entón, esa dualidade de como para unha persoa, neste caso para ela, algo sinxelo, algo cotián, algo que non se lle ten por que dar tanta importancia ou que ao mellor non se lle dá unha importancia xeralizada, pode ser para ela o máis grande o que a realice, o que consigue ese pequeno éxito personal, que, bueno, se ben dixo antes Yolanda que cando lle preguntaban facendo a súa biografía, pois cando era o seu momento máis feliz, pois parece que casa bastante ben con esta parte do que vos conto. Entón, pois, esa é unha visión súa, verdade, que choca un pouco, confróntase, con discursos, por exemplo, moi actuais, que, pois, incluso, digamos que xente do meu gremio, ao fin e ao cabo, economistas, pois, están moitas veces nos medios de esa continua hipercompetitividade, de alcanzar o punto máis alto do que un pode ser, ese competir por todo, ese buscar, ao fin e ao cabo, esa realización a través de accións que valoren terceiros, ou que realmente lle den ese valor que teña que ter un valor social, un valor xeralmente aceptado, cando realmente ese universo podes acabar cun ratiño sempre que sexa pois o teu ratiño, que sexa o que ti buscas, non? Entón, por ese lado podemos xa atopar unha das características un pouco que vos quería un pouco contar sobre a miña nai.
Por outro lado, xa índome cara a outro verso, gustame moito en concreto busco modo de te acompañar sen estorbo, tamén, por suposto, de Darío a Diario. Tamén profundizando un pouco nel, pois podemos atopar características moi propias delas, moi representativas, ademais. Ao final, cando unha persoa está nunha situación de subordinación, sempre, ou a meirande parte das veces, pois esa persoa sempre ten un pequeno ancello de rebeldía ou de liberdade polo feito de estar subordinada. Pero ás veces, unha vez que se acaba esa liberdade sempre pensada, un pode caer en un erro bastante habitual, incluso xa non a nivel persoal, sino incluso dentro de dinámicas xeopolíticas ou de países en procesos de descolonización. Son dinámicas nas que pasas dunha subordinación da que ti querías emancipar a ser ti esa persoa, esa institución a que acaba subordinando a terceiros, acaba infringindo co poder que ten pois o dano do que antes se lallaba. A maternidade ás veces pon este froito envenenado a man dos pais, porque ao fin e ao cabo, pois dentro dun ánimo perfectamente entendible protector, poden cruzar e acabar sendo pois eses demasiado protectores ou demasiado limitantes en non lle dar ao seu fillo pois unha liberdade que eles sempre quixeron ter. Entón, pois, a través deste verso, ela, pois, como sempre consecuente, entendía que esa maternidade pois tiña que ser un acompañamento, pero nunca unha imposición, sempre dende unha posición de facilitador ou de axudante, pero nunca como unha imposición, dentro, por suposto, mantendo un equilibrio, non, entre, como non podía ser de outro modo, entre a seguridade e a incerteza, porque ao final, pois, tampouco se pode deixar os pequenos tirados na rúa a súa sorte, pero, bueno, sempre entendendo un pouquiño esa liberdade, non, que ela entendía, ademais, como nai, que era o seu deber, porque non podía ser a liberdade a que ela conseguiu acadar con tanto esforzo durante a súa vida, non podía ser un ben privativo, non podía ser dela, senón que debía ser algo público, que ela era quen había de prover, neste caso, pois a min, entre ela e meu pai, por suposto, pois a min. Entón, pois nese aspecto, outra característica súa persoal que eu como fillo puiden vivir en primeira persoa, que por suposto tanto a ela como meu pai sempre lles agradecerei. Polo tanto, a ver, como vamos de... Vale. Intentando ser fiel a esa promesa de rematar un pouco cedo, facer ata aquí un pequeno resumo desas dúas pinceladas que vos quería introducir da súa vida, non? Temos, por unha banda, a naturalidade, unha naturalidade confrontada contra a impostura, contra o opulento, verdad? Unha naturalidade moi xenuína, sin grandes elocuencias, brutalmente pois natural e directa, como era ela, e por outro lado, por suposto, esa faceta máis libertaria, entendéndoa pois sabendo perfectamente que non pode ser sen o acompañamento, porque non sería tal liberdade botar neste caso un fillo pois a un mundo no que non se pode valer, sempre dende o acompañamento, pero sempre con ese ancello último de que poda ser dono do seu camiño, verdad? Pois como te acompañar sen estobro, que sexas feliz e creador o carón de min, feliz e creador o carón de min, desculpade que ás veces a memoria. Entón é crear ese propio camiño, verdad? Dar as facilidades, dar as ferramentas para que sexa, neste caso eu, quen de poder camiñar pola senda que eu considere o máis correcta posible. Se xuntamos estas dúas características, tendo en conta tamén pois o tempo que como ben explicaron Ana e Marga lle tocou vivir, é evidente que íbamos estar ante que miña nai tamén era unha loitadora, porque non lle quedaba outra, porque estas dúas formas de entender a vida, dun xeito natural e simple, e ademais dun xeito de liberdade, pois era evidente que tiñan que chocar de fronte contra a realidade e non ia quedar outra que conquistar eses espazos que ela quería e ia ter que loitar. Ao fin e ao cabo, o contrario de loitador non é outra cousa que
ese pacifismo que é un privilexio ven de raza, un privilexio ven de xénero, un privilexio fin ao cabo, que só poden disfrutar del pois aqueles que nacen con todo. Como nestes casos, pois está claro que houve que loitar dende o primeiro día, pois sempre esa bravura ou esa temeridade incluso ás veces é máis que necesaria. Para chegar un pouco cara a segunda parte da intervención, que, bueno, se a primeira versá un pouco sobre a vida, pois a segunda está dirixida cara ao compromiso, pois podería seguir un pouco o mesmo esquema, incluso creo que Marga tamén falou de moitos poemas e publicacións que estaban dirixidas en exclusividade pois cara a movimentos pois como, bueno, creo que dixeras o da intifada, pode ser que non que tampouco quería meter a pata, sí, correcto, vale. Pois hai moitas publicacións súas que directamente pois teñen ese compromiso como temática principal, pero para non parecer o mismo que antes, a verdade, gustaríame volver directamente ás súas verbas, cando fui preguntada máis ou menos por estes temas, alo por 1990, nunha entrevista que lle fixo para a Voz de Galicia Manuel Rivas, que vou ler literalmente para non cambiar nunha soa coma do que ela dixo. Dame rabia ter que dicir que son feminista. Pásame igual que co nacionalismo. Deixaré de ser unha cousa e a outra cando as nacións subxugadas non o sexan e as mulleres discriminadas non estén. O certo é que non hai mellor forma de coñecer neste caso un autor que lendo pois declaracións directamente dele, xa non falamos de obras, senón falamos directamente dunha declaración sobre a pregunta de Manuel Rivas, que non era outra que, bueno, que se era feminista, se declaraba feminista, etc., verdade? Entón, pois, xa só con este pequeno extracto podemos inferir moitas características dela. Utilizar a palabra rabia, xa só utilizar esa palabra para definir algo como feminismo e tamén como nacionalismo, quere dicir que non era algo ideal para ela, non estaba precisamente contenta de selo, estaba orgullosa, por suposto, pero non era algo a reivindicar como un obxectivo. O obxectivo non era ser feminista, o obxectivo non era ser nacionalista. Era unha consecuencia do feito da existencia da subordinación e da discriminación no mundo no que vivía. Entón, sempre o entendeu como algo contingente, como algo a superar, como un medio, como algo que era completamente necesario, pero era completamente indeseable. Non debería formar parte de como ela entendía o mundo. Entón, movíase nesa pequena ambivalencia ás veces, de saberse completamente necesario o feito de levar a cabo esas accións, pois neste caso feministas e nacionalistas nesta pregunta, pero igual que outras moitas que levou a cabo, pero sempre tendo presente que debía ser un medio e non un fin en sí mesmo. Entón, pois, aí tamén temos outra pequena característica dela pois nese compromiso que entendía como tan necesario. Ademais, fala, neste caso concreto, insisto, do nacionalismo e do feminismo. Eso xa implica que entendía que non había unha unicidade dentro do compromiso. Non existía, polo menos para ela, unha causa que unificase todas aquelas reivindicacións que merecía a pena ser tidas en conta, senón que neste caso cada colectivo ou cada grupo debía reivindicar por sí mesmo aquilo que consideraba xusto ou aquelas causas polas que debía pelexar. Entón, sempre tivo en conta esa non unicidade, esa multiplicidade de causas, pero que a súa vez non eran para nada estancas, senón que había moitos vasos comunicantes, por suposto, xa que era perfectamente plausible para ela pois defender varias, non eran para nada estancas, nin facían que estar algún así que eran incompatibles, pero bueno, a mirando parte delas, pois eran perfectamente compatibles porque ao fin e ao cabo estaban basadas nunha forma de ver o mundo similar, non? Entón, esa
esa forma de velo. Ao fin e ao cabo, son moitas causas e tamén moi variadas, porque se ven estas dúas, tanto o feminismo como o nacionalismo, eran dúas causas que podemos entender que lle tocaban moi de preto. Tamén temos moita información ao respecto sobre causas que estaban literalmente lonxe, como podían ser a do Sáhara ou a de Palestina, que estaban a milleiros de kilómetros, que realmente non tiñan unha influencia directa no cotián da súa vida, pero que non por eso non merecían ser reivindicadas e defendidas, que en numerosas ocasións mostrou a súa solidaridade con elas, porque tamén entendeu como necesario esa solidaridade con toda aquela causa xusta, ocurrise onde ocurrise, e lle tocarse preto ou non lle tocase, porque o importante non era ser víctima dunha causa para reivindicala, senón simplemente pois compartila e buscar pois o mesmo final para ela. Curiosamente, despois de todo isto que vos contei, é sinxelo pensar ou sinxelo imaginarse, incluso para min tamén o era, pouco a pouco fun descubrindo por que non. É normal pensar que con un compromiso tan forte como que ela tiña, en un momento pois tamén social e político como que era o que viviu, que estaría pois afiliada, que sería parte de algún movemento, de algún partido ou de algunha causa, digamos, estruturada dun xeito formal, como tal, non? Como, para así decirlo, cun carné. Pero certo que aquela forma de compromiso, aquela forma de facer un activismo, digamos, que non era súa, non ia con ela, entendía que era unha limitación a súa autonomía demasiado forte, porque nunca foi, polo menos polo que pude descubrir e coñecer, podesme correxir se algunha vez pois meto a pata, nunca foi moi amiga do corporativismo en xeral, que se levaba a cabo pois na mirande parte das organizacións políticas. Incluso tamén un corporativismo incluso dentro tamén pois da arte, da literatura, que tamén existía. Nunca foi con ela, porque ao fin e ao cabo eu penso que é sinxelo de entender. O corporativismo non é outra cousa que defender algo por razóns que non son obxectivas, é solo defendelo por proximidade, por cercanía ou por interese, cousas que, por suposto, polo menos polo que sei eu da miña nai non ia ser por aí. Entón, pois, ás veces podía chocar un pouco, algunhas veces tamén me preguntaron, pero esa militancia, pese a ter un forte compromiso, nunca estivo con ela. É importante tamén entender que o non militar non ten nada que ver con ser apolítico ou apolítica. Sé que realmente existe esa verba, cousa que non teño moi claro, porque cando alguén se erixe como apolítico, normalmente pode ser ou porque non precisa loitar por nada, ou porque tal e como está todo xa lle vai ben. Entón, tendo en conta que non existe ese xeito de ser apolítico, pois o non militar non quere dicir non ser apolítico, senón quere dicir militar en cada unha das causas que ela pois consideraba, sen ter que ascribirse a ningún pensamento superior, ao fin e ao cabo, que ascribirse a causas pois a dedo, como quen di, verdade? Quizáis sexa por esta forma de entender o compromiso, que onde sí que se involucrou moito foi o que vos comentaba ao principio da miña intervención, que era a Asociación Cultural da Fundición Nautilus. Xa, como neno pequeno, porque tamén teño que entender que todos estes recordos pois son unha mistura de coñecementos posteriores, incluso, de imaxes que ao final se fai un neno de como moito 9 anos. Pois gustábame, era unha asociación pois para min fascinante, xa o nome de fundición, porque eran fundaran a Xosé Guillermo, pintor vigués, xunto ca súa compañera Marucci. Era pois un conxunto de diferentes artistas de diferentes disciplinas, de calquera ámbito artístico, que se fundían, de aí o de Fundición Nautilus, para chegar a cultura pois a toda a xente, a toda a rúa, ao final, a cidade de Vigo.
hai moitos proxectos que levaron a cabo propios, por exemplo, Xosé Guillermo, pois con moitas persoas en términos de dependencia ou de risco social, etc., para chegarlles a través da pintura, de dibuixar murais, etc., pois a chegar esa cultura. Pois ese era un pouco a motivación que tiña esta asociación, na que, bueno, pois creo que foi, tamén podes corrixir, que gustache moito, creo que foi a través de meu pai, que era amigo de Xosé Guillermo e de Marucci, que ellos presentou, entón pois comezou esta andadura común. Falamos dunha asociación na que, bueno, Xosé Guillermo era pintor, fotógrafo era meu pai, escritora a miña nai, tamén andaban, pois, perfis tan diferentes como Morris ou como Alberto Conde, eran ao final pois ese Vigo tan difícil de definir do que falaba Marga, que se viu pois tremendamente potenciado co Prestige, co Nunca Máis e co Non á Guerra, que a invasión de Irak. Foron para min dúas experiencias pois que, por un lado, ensináronme o compromiso tan forte que tiña a miña nai con esas causas, e ademais unha lección máis persoal, o mellor que me puden levar dese tempo, foi que algo tan pequeno, algo que se facía pois naquel estudio do centro de Vigo, da rúa Anoteina, Manuel Núñez, que era unha cancela de metal amarela que me facía moita gracia, porque era así pequeniña. Eu non me tiña que agachar, pero en xeral as persoas tiñense que agachar porque era unha cancela pequena para entrar en todo o estudio de Xosé Guillermo. Pois como dende ese pequeno estudio se facían pois peixes de metal para levar nas manifestacións do Nunca Máis, facíanse ou preparábanse murais, pinturas, intervencións, todos o que se ia dicir nas manifestacións tamén saía daí. Entón, ver como unha manifestación que en Vigo congregou, creo que preto de 125.000, 130.000 persoas do Nunca Máis, estaba, pois, non sei se liderada, pero digamos que adornada, estaba, pois, da man deses homes e mulleres, pois para min tan normales e tan simples, que me deixaban debuxar, me deixaban trastear por ali con todo o que atopaba, pois tamén foi para min unha lección de como pois pequenos cambios, pequenas accións poden liderar ou poden axudar en causas sociais tan importantes como aquelas. Entón pois tamén é outra característica que dese compromiso non que me quedo un pouco. Para rematar un pouco esta parte da intervención que ten que ver co compromiso, gustaríame ler un texto tamén da miña nai, unha pequena autopoética que fixo, que certamente ven un pouco, podíamos ternos aforrado toda a miña intervención, porque ven un pouco a resumir o que eu digo, moito mellor porque di ela, así que, pero bueno, sería aquelo como: toda poesía é un trato coa búsqueda da vida poderosamente iluminada, unha consecuencia da vida mesma. Toda poesía é logro dun parto preciso para principal o remate do embarazo. Se non tivera o recurso de esparexer os fantasmas nos signos das letras, ben seguro, sería delincuente. O caos vital semella ordíndose de arredor. Non gusto do sistema no que hei de desenvolverme, pero estou aí e teño patria. Entón, a través deste pequeno texto, penso que se pode, todavía, se non fose suficiente, pois entender un pouco tanto a súa vida como o seu compromiso. Xa para rematar, agora que máis ou menos ven, dicirvos, por suposto, que isto, como non pode ser de outra maneira, é o máis parcial, o máis sesgado e o nada obxectivo que podedes escoitar pois sobre a figura da miña nai. Síntome casi na obriga de decírvolo, pero como non podía ser de outro xeito, non esperedes pola miña parte nada que non sexa pois completamente sesgado. Ao fin e ao cabo, como os comentei antes tamén, é a visión dun neno de 9 anos que, por sorte, e sobre todo grazas a este ano, pois pudo coñecer e ler moito máis sobre a súa nai do que sabía daquelas, que era algo, pero non tanto como a día de hoxe. Por todo isto, por suposto, quero agradecer a Real Academia, aquí representada, por dedicarlle este ano das letras galegas a miña nai. Foi para nós un ano moi emocionante.
Tamén as institucións, agora xa marchou Valentín, pero dende a Xunta, as 4 deputacións e os concellos involucráronse moito e fixeron moi sinxelo o certo de poder realizar pois, un montón de proxectos que sempre vivimos con un pouco de medo non poder desenvolver pola problemática do COVID. Por suposto tamén agradecer ás editoriais e ás autores e autoras, aquí ben representadas en numeroso en gran número, porque tamén fixeron posible pois esa achega de moitos traballos dos orixinais seus, como ben decía Marga, para poder consumilo, para poder lelo, e tamén pois de biografías e de outros tipos de edicións que se fixeron para chegarse a súa obra e a súa figura, que dende a familia para nós é o máis importante, poder facer que a súa lembranza sexa o máis ampla posible. E para rematar, pois tamén dar as grazas a todos os centros de ensino que fixeron unha gran labor, polas que moitos tiven a sorte de poder ir, e creo que pouco máis que engadir. Tamén moitas grazas a todos vos por achegarvos, e agardo que, por suposto, en comparación coas dúas anteriores, pois perde un pouco de forza, pero agardo que vos gustara, que polo menos pois entenderas esa visión dun neno de 9 anos. Darío Xoán Cabana é unha persoa moi querida de todos nós, e tamén pois el tiña moitísimo cariño a Xela, que coñeceu de nena. Tería que estar aquí, mais non pode, entón enviou un texto e pediume que o lese. E vou aproveitar para dicir algo que esquecín antes, que pensaba dicir, que é que hoxe, os xoves 18 e 25, case con toda a probabilidade serán os últimos actos que terán lugar nesta sala, porque xa sabedes que ás veces veñen eventos externos que derruban edificios, entón esta casa de tabernas ten que ser tirada por dentro, e esta sala xa non volverá a existir deste modo. Entón, pois, tamén é algo que está ben que Xela peche esta sala. Entón, palabras para Xela de Darío Xoán Cabana. Entre os meus tesouros máis antigos e queridos está un exemplar da primeira edición dos Soños na Gaiola, cunha dedicatoria que copio literalmente polo seu valor sentimental e mesmo tamén un pouco histórico, desa pequena historia nosa feita de amizades, combates e saudades. Pro poeta da terra chá, Darío Xoán Cabana, coa esperanza en Galicia e na súa poesía, os poemas sinxelos e labregos deste libro humilde, Os Soños na Gaiola, versos para nenos, ilustrado por min sobre os dibuxos dos nenos Xela e Xoán Carlos Arias Castaño, moi de corazón. Manuel María, Monforte de Lemos, agardando a primavera do 1969. Naquela edición, os 49 poemas estaban impresos só nas páxinas impares, e o Manuel aproveitou as pares brancas enfrontadas para poñer nelas os seus 49 debuxos feitos a rotulador en azul, vermello e negro. O que non sei é se corresponden exactamente cos orixinais de Xela e Xoán Carlos, que probablemente estean hoxe na Casa Museo de Manuel María en Outeiro de Rei. Tiña daquela a Xela 7 aniños, ou se cadra aínda 6, e o destinatario da dedicatoria e da paciente e generosa realización das ilustracións aínda non fixera os 17. E debía ser a segunda ou terceira vez que fora invitado, como tantas fins de semana daquel tempo venturoso, na casa do Manuel e da Saleta en Monforte de Lemos. Moi pouco tempo despois coñecín, creo que tamén en Monforte, a familia de Xela Arias, que eran moi amigos.
pero a miña memoria daquela xeliña nena é moi borrosa. Un home de 17 anos daquel tempo, tan convencido da súa adultez que foi capaz de titular 2 poemarios sucesivos como Home cara ao vento, felizmente eliminado pola censura, e Home e terra. Pouco se podía fixar nas nenas e nos nenos que tiñan unha década menos ca el. No tempo relativo da adolescencia pretensiosa, unha década equivale máis ou menos a un século. De que me acordo moi ben é de seu pai, Valentín Arias López, mestre e propagandista agrícola, que naquel tempo publicaba en El Progreso de Lugo, ademais de cousas culturais, valiosos artigos de divulgación agraria que eran moi seguidos polos agricultores progresistas da época, entre eles meu pai. A maior parte deles en galego, o resto era unha especie de sacrificio político que se lle facía ao españolismo imperial imperante para non levantar tantos receos. Agora sei o que me parecía daquela o Valentín. Un home serio, pousón, reflexivo, de respostas lentas e moi meditadas. Era semellante aos instituteurs da República Francesa que tanto se ven na literatura de aló de hai 100 ou 100 e pico de anos, con dúas diferenzas importantes. Por un lado, o seu galeguismo, radicalmente oposto ao compromiso uniformista da maioría do magisterio nacional francés. E polo outro, o seu fondo catolicismo, posconciliar, iso sí, en contraste co laicismo militante da maioría dos mestres transpirenaicos, polo menos nas novelas. A Xela era unha nena que falaba galego, cousa moi natural xa ora, pero ben pouco frecuente entre as familias que naquela época ascendían de clase dende os profundos agrarios a pequena burguesía ilustrada, como era o caso da familia Arias Castaño. Mesmo as familias labregas que ascendían ao proletariado urbano facían maioritariamente o mesmo e falaban cos fillos un dificultoso castelán para ahorraren neles o estigma das orixes. O proceso de destrucción da lingua galega que se acelerou nos anos 60 tería culminado aí xa ben tempo se o galeguismo político non conseguira na década seguinte non unha inversión, pero sí unha diminución da rapidez da tendencia que naqueles anos era case tan vertixinosa como a que estamos a morrer agora. Cando despois de moitos avatares volvín ver ao lonxe a Xela Arias, xa non era unha presenza infantil o carón do Valentín Amparo. Eran os poemas dunha muller rebelde que ian aparecendo pouco a pouco até concentrarse nun libro de título ben claro, Denuncia do equilibrio. E souben que a Xela plantara os estudos aos 18 anos, como a min, e que traballaba en edicións xerais en labores relevantes, pero non directivas, e pido perdón por dicilo, tamén como a min, que aos 19 anos entrei a traballar como auxiliar de Xosé María Álvarez Blázquez nas edicións Castrelos, editorial que, como as xerais, foi no seu tempo cousa nova e iniciou nos últimos anos do franquismo o proceso de popularización do libro galego que Xerais continuou brillantemente despois da morte do ditador. Destas coincidencias casuais son consciente agora. Daquela, a principios dos 80, do único que me dei conta foi de que a Xela xa non era unha nena, senón unha poderosa muller, unha poeta extraordinaria na que me resoaba un certo Manuel Antonio, moi personalmente procesado, e unha sintaxe quizabes un pouco cunquiriana, que lle daban unha forte originalidade nun tempo no que aínda Chuspato, pouco máis bella que ela, non avalara o satisfeito mundo noso da poesía de predominancia masculina. Con poesía feminina, do demo a tentación das terminoloxías que non domino. Daquelas que cantan as pombas e as flores todos din que teñen alma de muller. Pois eu que nas canto Virxe da Paloma, ai, de que a terei. O caso é que no territorio da poesía galega, onde había pouco máis dun século, se producira a grandiosa anomalía rosaliana. Nos primeiros anos 80 do século XX aínda había só un pequeno pelotón de mulleres, algunhas valiosísimas, como Xoana Torres ou Luz Pozo da Bella Garda, fronte ao acarón dun populoso batallón de homes.
Por falarmos só de grupos, en Rompente non había ningunha muller, en Cravo Fondo había unha contra 6, os 10 de Amor e Desamor eran 9 varóns e Pilar Pallarés. Miramos hoxe o panorama e o peito enchesenos dun raro orgullo. Hai que amolarse, queridiños. 1986. Denuncia do equilibrio é unha gran data, é un gran libro deste asuste das contas. En 1986, Xela Arias tiña 24 anos. Era escandalosamente nova. Eu tamén, tiña só 34. Pero fíxonos saber que non era unha nena, senón unha muller feita e dereita. Fíxonos saber cos seus versos, pero tamén coas súas palabras máis privadas, poñéndonos no noso sitio, obrigándonos a vela a ela ben posta no seu, nas súas militancias cívicas, nos seus varios e intensos traballos cotiáns. Vexo, tamén con orgullo, que as súas biografías recollen case todas unha cousa que me une públicamente con ela. Xela foi unha traductora laboriosa e fecunda, que truxo a nosa lingua moitas obras enlleiras ou necesarias de varias literaturas. Entre elas, o derradeiro dos moicanos de Fenimore Cooper, que eu lera de neno en castelán, emprestado polo médico de Villagal. En 1994, esa traducción levou execuo coa miña Vida Nova de Dante o premio Ramón Cabanillas na súa sexta derradeira edición. E pasaron os anos, e nacíanlle tigres como a cabalos, e até lle naceu un fillo que traía outro libro debaixo do brazo, esa cousa preciosa que daría o diario. E a Xela pasaba ilmeso del camín, facía xa os 41 e a min, sempre de lonxe parecíame que ia ser eterna, quedar naturalmente despois de min e os do meu tempo. Un mal día de outono do ano 2003, estábamos en Guernica, era unha xuntanza do Galeusca. Eu estaba carón de Xosé María Álvarez Cácamo, que recibiu unha chamada no seu móvil. Mentres escoitaba, colleume polo brazo e apertoumo. Era a chamada que lle anunciaba, que nos anunciaba a todos nós, escritores galegos, vascos e cataláns, reunidos naquela capital da dor, a morte súpeta de Xela Arias Castaño, a filla de Valentín e Amparo, a que debuxara os soños na gaiola de Manuel María, a que proferira a alta poesía deses 4 libros poderosos que configuran un dos cumes das letras galegas do noso tempo. Pois para que eses cumes sigan vivos, para que a súa voz siga viva, imos dar paso a continuación ao recital poético no que as persoas que estamos tamén aquí na mesa e aquí neste espazo iremos recitando algúns dos poemas de Xela. Se o último en intervir era o propio Darío, sería fermoso que ele abrise este recital interpretando un dos poemas da súa propia nai. Fermoso pero non esperado, así que teño que buscalo. Mentres o busco, o certo é que, como podedes imaginar, é un día moi importante para nós, para toda a familia, moi emocionante, pero se cabe, todavía pode ser un chisco máis, porque, aínda que quizáis non lle guste que o vaya a dicir, miña avoa está hoxe de aniversario. Só direi que cumpre algo máis do que parece, pero non direi nada máis, nada máis. Tiña que facer tempo. Ninguén máis de cumpleanos. Sí? Pois parabéns tamén. Ben. O certo que é un poema que me encanta. Tiña o marcado, non sei por que busquei, pero claro, hai tantos marcados. Busco o modo de te acompañar sen estorbo, que sexas o meu carón feliz e creador de ti. De ti e mailo mundo que apañes.
Pois para seguir cos integrantes da mesa, cas persoas integrantes da mesa, podemos escoitar agora a Marga do Val. Aquí, sí. Vou recitar o poema que Xela Arias lle dedicou a María Xosé Quizán cando lle entregaron a letra E da Asociación de Escritores en Lingua Galega, que despois se publicou na Festa da Palabra Silenciada en 1999 e a homenaxe fora no 98, perdón. Celebro en ti, lembrando a moitas, o teu é maila a túa praza, polas fillas de batalla doméstica e así, por fora, sexa pracer, engadir na pintura a raio obviada, construir a casa coas ventanas, abrir portas a palabra e buratos as entrañas, recoñecer as mans e os pés e os brazos e as pernas. Estou ensaias. Ensaio a vida en bragas. Ensaiar a vida en bragas. Reconducir da historia a narración negada, sacudir o patrón da cabeza e botar fora a nosa andada. Ensaiar a vida en bragas, María Xosé, as bragas de nós todas nesta xornada. Ana Iglesias agora. Eu escollín un poema do seu derradeiro libro que co que máis facilmente diálogo agora. E que ademais me parece que ten unha vixencia total nestes tempos distópicos que vivimos. Convirás tamén no prezo que che propoñen as procuras, pois volve en ti cando te besas gabear as sombras, a observar o pasto debruzado. Garímate, brázate, e beiré a leve cun dedo a ferida máis recente. Bueno, e agora para tamén dar paso así ás voces das compañeiras poetas, non? Que algunhas xa estemos por aquí, pero como non quero pechar eu, vou a aproveitar tamén para ler un dos poemas de Xela Arias, a que se me dá esa dourada oportunidade, non podo deixala pasar, e ademais pois estivose falando bastante deste libro, non? Que tiña por casa esta primeira edición tan fermosa, e quería ler o meu poema favorito deste denunciado equilibrio, que é un poema no que eu vexo moi claramente pois tamén casi podría dicir un adianto dese Penélope de Xoana Torres, non? Que tanto se ten falado. Bueno, digamos que é unha versión da Penélope de Xela Arias con uns anos de adianto. Trouxen augamel para agasallarte e senteime na escada á garda. Non chegabas nunca e cansaba. Cosín cun fío os pensamentos todos e abrín a porta. Saín. Fun por tras de min deixando as pegadas no chan. E se tantas voltas viaxo de nervio aprisionado, se xiro terras e metais, lenzos abertos, entrelazados, se escandalizo o interior, derroto peixes, lubinas, caranguexos, e que teño o corazón de auga derretida desbordando vasos e piscinas, e veñen as augas zoando como corsarios dos mares da palabra. Pois iso, para poder seguir escoitando a voz de Xela Arias nas voces poéticas da que é a súa non xeración, senón liña, non? Escoitamos agora a Dores Tembrás. Boa tarde.
hai moitas emocións, creo. Eu estaba sentada aí escoitándovos, escoitando a Marga, como falaba da presenza de Xela no Festival de Poesía do Condado. Eu escollín un texto que ela recitou precisamente nese festival. Foi este un ano intenso, no que eu creo que todo o mundo vivimos con moita emoción, non? Creo que Xela Arias foi unha autora moi querida, eso é evidente, pero moi admirada. Creo que as relecturas que se fixeron este ano puxeron de manifesto o actual que é o seu traballo, non? Síntome honrada de estar aquí nesta xornada. Hoxe estoume abandonando de ti, amor. Estou fora nas figueiras cangadas e as augas das nubes, pero non fun eu quen elixiu partir. Unha nave extraña que me roubou a túa man succionoume a decisión. Como parten, meu amor, os ramallos no río baixaban escaleiras de preguntas. Como a túa boca na miña boca se abrasan, atordoando esta distancia que buscamos. Aínda non podemos arder. Como febles garabullos nos incendios das selvas, as casas do mar, como somos. 2 cabalos, 4 peixes e un longuísimo amieiro, tecendo debuxos polo vento movido. Esas follas, o zume destas venas, e o sangue de animal asasinado. Como parten, meu amor, os paxaros cara ao lonxe, tal vez anduriñas nos tellados pousen hoxe, a palabra que non digo, pero como cravaron os veleiros arrastrados, fuxindo a treboada, como cravaron os nosos movementos, secos, dun golpe, contra as paredes. Deserción móvil. Meu amor, pois que te amo. Se falaba, Dores, desa actualización, non, que se estivo practicando ao longo de todo este ano da obra de Xela Arias a través de outras voces. Unha das que protagonizou esa reactualización foi precisamente a poeta Emma Pedreira, dialogando coa obra de Xela no seu libro Xela Arias, Palabra a Intemperie. Ela, que tamén está de aniversario hoxe, vai pechar este recital, Emma Pedreira. É unha honra estar aquí, é unha honra cumprir anos neste lugar, sobre todo nun ano tan importante para as escritoras, para as mulleres, para as feministas como é o ano Xela Arias. Levo literalmente versos de Xela na boca e din, hasme oír. Quero que se siga escoitando a Xela Arias moito despois de rematar este ano. Eu, como poeta dispersa e como persoa dispersa, escollín un poema de Xela que está no que chamou Chus Nogueira a poesía dispersa. E que di? Desdígome. A palabra, ese relicario reforzado, avense a min. Vai dourando este sentimento que me acolle no fondo. A recaída. Que verba agardas fabricada por te enterar? Non hai ningunha. Só ti, que mira, estás aí. Refollará o mar. 40, 120, 1515 sons distintos, distantes, e dentro, porque vibres, vibro e amo. Vibro
pola palabra. O paso é inintelixible, e cando escoitas, o intelixible é o sentido. Pola palabra a costa dos amieiros arriba, cara a iso das colores, o verde das mazairas, un azul turquesa, un alaranxado. A verdade do poema. A palabra, ese relicario. Pois pecha esta xornada deste simposio o presidente da Real Academia, Víctor Freixanes. Bueno, moitas grazas a todas e a todos pola vosa presencia. Foi unha xornada moi emocionante e aqueles que tivemos unha relación especial con Xela, pois vivímola seguramente dun xeito tamén especial. Empezando pola súa nai e pola súa familia, polo seu fillo e polos seus amigos. E eu quero agradecerlle moito ás poetas que nos acompañan, que nos acompañaron, a Yolanda, que fixo ese papel de introductora e de guieiro, e ademais convidar a que a próxima xoves esteamos aquí outra vez e continuemos un pouco recreando, reflexionando e cambiando experiencias e emocións alrededor da figura de Xela Arias. Hai aí na entrada unha mesa que está chea de libros para que podedes levar gratuitamente e para nós é un honor poderos compartir con vos, entre eles algúns libros, algúns traballos tamén alrededor da figura de Xela Arias. Como non quero prolongar a sesión e haberá outras oportunidades para falar, eu agradezo moito aos presentes e agradezo moito àqueles que nos seguiron a través do streaming, que estas novas tecnologías nos permiten ampliar moitísimo máis a voz desta Casa Academia, que decía isto, Marilar, que se cadra, bueno, se cadra hai algo máis, Marilar, non perdamos esperanza. Bueno, boas noites, moitas grazas e hasta a próxima.